máquina do bloque e do economista. Bueno, buenas tardes a todos y a todas. Vamos a dar comienzo a esta sesión ordinaria do Pleno do Concello de Ribadavia, a día de hoxe do 23 de año de 2017. E tamén dar as boas tardes a todos aqueles que nos siguen a través da página web do Concello e, dende logo, a todos os concelleiros e concelleiras que están aquí presentes e ao público que tamén nos sigue. Empezamos co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede do borrador da última sesión celebrada, que foi o 26 de xaneiro pasado, en sesión ordinaria. Non sei se algún grupo ten alguna cuestión que decir ou que trasladar, entón enténdese que queda aprobada por todos os membros da Concello. O segundo punto é a dación de conta da resolución da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión. Entendo que tamén teñen todos os grupos a documentación correspondente ao segundo punto. O terceiro, proposta do Grupo Municipal de Bem Común para que o Concello de Ribadavia colabore no asesoramento dos consumidores respecto das cláusulas CHARA. Se vos parece ben, como forma habitual, pois
tenemos la problemática de carácter para decirlo de manera mejor, es una nueva forma que se ha tratado porque es algo que na maior parte dos casos non sabían e asinaban estas cotizacións e esta opacidade é o que está levando os tribunais a decantar e a apoiar aos clientes. A nivel simbólico só decir que debe ser de tal magnitude, e así o están demostrando os casos de reclamacións bancarias, mesmo algunas xa están desembocando os juicios, debe ser de tal calado esta cuestión que ata un futbolista non conocido, como debe ser Iker Casillas, está anunciando en televisión en máxima transoraria, o que significa que millóns de euros a acarrear esa campaña, ou vendendo o produto de venta de defensa e de servicios jurídicos para os afectados das cláusulas. É dicir, estamos a falar dunha magnitude moi generalizada a todos os cidadáns que pediron na seu día un hipoteca. Fundamentalmente, para a maior parte dos casos, para a hipoteca vivenda, é dicir, para vivenda habitual. Excepto que as cláusulas chan tamén se afectan outro tipo de hipotecas, pero nos fundamentalmente queremos centrar nestas que son vivendas. Nese sentido, como calquer problemática que lle afecta a unha parte importante tamén dos vecinos de Ribadavia e así a este grupo de consta, seguramente a todos os concelleiros e a vecinos que nos pode estar escutando tamén de consta de eles mesmos ou familiares ou amigos que están nesta situación. Nese sentido, o noso grupo propón, xa para acabar, que o Concello asuma asesoramento respecto a esta problemática tamén que afecta unha parte importante da vecinanza, sendo consciente de que existe unha oficina municipal de formación ao consumidor, entendemos que sin entrar en choque con esta oficina, que para outras instancias sí vale, por as cláusulas chan, digamos que é unha materia bastante, que ten un contido bastante especializado, que entendemos que o Concello pode abordar pola vía de asociacións de consumidores especializadas ou ben como o goberno estime. Nos, este grupo non debe meterse aí, a que sí proponemos e prioritariamente deixamos como proposta é que se a través de unha asociación semanaria que esté especializada en este tema das clases. Sin máis, moitas gracias. Gracias. Manuel, compromiso que le dice. Hola, buenas tardes a todos e a todas, a todos que nos seguís tamén por as vías telemáticas. Bueno, en principio o noso grupo vai a absterse nesta cuestión porque desconoce o trasfondo do tema. Entendemos ademais que a raíz das últimas sentencias o Ministerio de Justicia parece ser que vai a dejar incluso xuzgados especializados para esta cuestión en particular. Entendemos que este Concello non dispone de seguridade jurídica, entonces entendemos que, igual, os bancos tamén, ou a máis parte deles, están por a labor de devolver a directamente os campos, entonces a única posición vai ser esta. Muchas gracias. Por la parte de lo que llega, entendemos o espíritu da moción, de hecho compartimos na súa totalidade. Eu creo que as propias medidas ou opcións que se dan para chegar ao asesoramento á cidadanía son interesantes, porque non en principio non acarrearían ningún gasto incluso ao Concello, e o papel do Concello tamén é manter a nosos vecinos e veciñas informados, porque é un tema que é moi recente, que está de actualidade e que afecta ao gran número dos nosos, que pode afectar ao gran número dos nosos vecinos, o cual o voto negado será favorable a moción. Bueno, muchas gracias. Gracias. Ben, no noso caso, nos, a
dificultades, sobre todo técnicas para un ciudadano normal, para poder discernir que camiño levar a cabo a unha reclamación deste tipo, porque existen diferentes vías, desde reclamacións digamos, administrativas ata a propia vía judicial. Entón, nese sentido, pois, vemos positivo que se poida dar dentro do Concello, pois, non sei se chamar asesoramento, porque como yo, evidentemente, máis capacidades técnicas para dar asesoramento jurídico, guarda, hai profesionales que se dedican a iso, e, por lo tanto, entendemos que tampouco o Concello se ten que meter en determinadas cuestións, pero sí que nos parece interesante, por lo menos, que poida servir de guía aos consumidores para saber por que camiño poden iniciar as súas reclamacións. Por lo tanto, estamos de acordo co que se propón, porque é unha cuestión que, como se dixo antes, afecta a moita xente, a persoas que posúen que teñen un préstamo hipotecario para a súa vivenda. En ese sentido, estamos de acordo con a proposición. Muy bien, muchas gracias. Javier. Boas tardes a todos. Vamos a ver, a nos a medida nos parece positiva, así son manifestamos. Pero bueno, tamén é certo que o mellor hai que articular mecanismos, porque non mellora no propio Concello, non hai suficiente información para poder traballar, porque o Partido Socialista pois está abrindo os xoves pois a sede con técnicos e con a Hacienda, pois aquí seguramente que vai haber un trasfondo se realmente os afectados pois conseguimos pois que recuperar parte dese dinheiro, pois seguramente que despois habrá que facer unhas complementarias, sobre todo neses anos que realmente pois, eso xa é posterior, pero o ciudadano ten que saber, ten que saber que o mellor se lle gana, eu entendo que sí, que lle podemos ganar, sobre todo despois do que se está a falar, que lle vamos a ganar a partir das entidades bancarias, pero despois non só van ser todos beneficios, que as entidades bancarias non van soltar o dinheiro, senón que despois seguramente que a segunda parte da película vayamos ter que tributar por ela. A maioría, como ben falabas ti, Brais, son casi todas créditos hipotecarios. Os créditos hipotecarios estaban suxeitos a unha degradación fiscal. Si agora eses tramos, eses ejercicios que están cerrados, hai mantelación sobre eles, eu penso que a sentencia non fala nada sobre o tema. Entón, seguramente que o fisco se vai meter aí no tema. Por lo tanto, eso non quita que nós non facilitemos a cousa, simplemente dar información, porque despois isto era como as subvencións que viñan aquí do Instituto Galego de Nivel de Solo e do Ministerio de Hacienda, que despois cando a xente tiña que tributar por ela, estaba no Concello. Pero está claro que esa información ten que saber a ciudadanía. A nós parecemos ben a iniciativa, a vamos a apoiar, e o que seguramente tendremos que falar con xente especializada en materia para que informe cales son os camiños a seguir, porque, bueno, según se está escoitando, cada entidade bancaria pois parece ser unha van facer de oficio, outras son retrasadas, o que está claro é que non teñen clara nin ninguén. O que nós temos claro é que se poden escaquear ou escaquear, non? Eso está garantizado. Entonces, a mí parece ben a iniciativa, e, bueno, pois, entre todos, buscar ese tipo de mecanismos articulados para darle unha información a todos veraz, por lo tanto, como dixen antes, vai ser a todo o mundo. Muchas gracias. ¿Quieres un segundo turno? Comentáis moi ben o Concello, gracias. O primeiro, como ben apuntado a Javier, por parte do goberno, evidentemente, eu non confío nin nesto nas entidades bancarias, e menos a hora de negociar, e menos a hora de calcular o que lle teñen que devolver a cada cidadano, a cada cliente. Non confío, porque, como é lógico, vai na súa natureza, non podemos explicar, non podemos entender o negocio para intentar devolver, se así se sabe, o menos posible, porque na súa natureza está en medio. Isto o primeiro. Segundo, en alusión ao que tamén comentabas, a mí parece ben, e o comentaches ti, que o PSOE, cualquier outro colectivo, organización, ONG ou partido político faga asesoramento, parece perfecto. Pero esta moción pide que o Concello faga tamén.
decir, porque nos entendemos, o Ribeiro Común tamén podría ter iniciativa similar e entendemos que o Concello, que as institucións con gobernantes que pensan na xente deben facer, porque as institucións están para iso. Se a maiores son os partidos, eu aí non me vou a meter, pero un partido que está gobernando en Ribadavia, eu creo que o primeiro no que debería pensar é en que o poñer na institución que goberna e xestiona, pero é a miña modesta forma de verlo. Respecto ao asesoramento, eu pido e que conste en ata que sexa a través da Asociación Sen Ánimo de Lucro. E digo isto porque todos sabemos, e non é por botar medo sobre un determinado sector laboral e profesional, pero todos sabemos que aquí os abogados, hai abogados, non todos, os que nos consta público e notorio, que traballan tamén para eles, pero tamén para ser directamente, pero hai outros que non. E hai outros que o que están é a caza da indemnización e a caza do pago de custes do tribunal. E iso, además de sablear ao ciudadano e ao cliente que vai a xuízo, evidentemente non é o mismo que se asesore uns técnicos que coñecen o caso, pero están traballando para unha asociación sin ánimo de lucro. Non significa que eses abogados non vayan a cobrar, significa que van a cobrar o que lle corresponde e non van a enganar unha garantía de non enganar a xente. Por eso, eu pido que se para a través destas asociacións sin ánimo de lucro. Nada máis. Gracias. Alguén máis quere un segundo turno? Vale, pois entón procedemos á votación. Votos a favor desta moción, votos en contra, abstencións. Moi ben. Pois pasamos neste caso, ao cuarto punto do orden do día, que é a proposta do Grupo Municipal do ONG sobre os danos causados polos temporais e a responsabilidade das compañías. O secretario lee os acordos e a partir de aí empezamos a ter os acordos son os seguintes. Primeiro, instar ao Goberno galego a facer unha avaliación urxente do estudio dos danos producidos polos temporais das infraestructuras e servicios de propiedade pública e privada, infraestructuras de equipamentos públicos, mobiliario, equipamentos de servicios fogares, infraestructuras de servicios do sector primario, agrario, gandeiro, forestal, pesqueiro, acuícola, actividade industrial e sector servicios. Aprobar axudas para os concellos, fogares e empresas que sufriron perdas como consecuencia dos temporais. C. Exixir responsabilidades e establecer medidas sancionadoras ás empresas titulares das infraestructuras por o mal estado das termas e as prestadoras de servicios de suministro eléctrico por o tardio e deficiente operativo de resposta para minimizar os efectos dos cortes de su servicio. D. Obrigar as empresas suministradoras de enerxía a efectuar monitoría da situación das líneas eléctricas que analizan, presentar un plan para subsanar as deficiencias susceptibles e unha programación para acometer os precisos de forma continuada que garanta de manera facilitada a conservación de infraestructura eléctrica. Segundo, prestar apoio e asesoramento a veciñanza afectada a través dos servicios municipais a fin de axudar na presentación de reclamacións e solicitudes de axuda, así como efectuar o seguimento na súa tramitación para compensar os danos e pérdidas sufridos como carácter temporal. De seguir, tras as intervencións presentes sobre esa votación ordinaria da proposta presentada, o como resulta o resultado. Vamos a producir o PSOE denegado o Partido Popular de Galicia con acciones transparentes. Reservas para o pleno, o seguinte, con mayoría sobre a favor del grupo. Moi ben, moitas gracias. Se pode denegar? A ver, esta moción en la que pode aparentar moi xeralista, eu creo que no noso Concello tamén está moi na actualidade. Creo que só é necesario pasearse polo noso territorio e observar a situación en algúns sitios que deixou os temporais. Me parece mentira que vivamos en Galicia, non? Temos un clima pouco adverso e normalmente non chove e resulta que agora que veñen dos temporais seguidos pois temos consecuencias moi graves. Non só houve moitas familias que tiveron unha perda económica por 2 ou 3 días sen suministro eléctrico, moitas industrias que tamén así o manifestaron e incluso a nivel público as infraestructuras de moitos concellos e parte do noso, temos un caso específico, se viron afectadas por isto, non? Me parece mentira e vuelvo a traer a casuística
eléctrica a Rivadavia, non? É dicir, nós somos conscientes e sabedores do que é ter unha industria productora de enerxía ao carón e na propio concello, non? Temos aí un embalse produtor de enerxía eléctrica e Galiza é o maior produtor deste ben, non? Parece mentira que paguemos o mesmo servizo e non teñamos as mesmas calidades de servizo, non? E é por estes motivos que presentamos esta moción e facemos os puntos concretos. Creo que sí que a Xunta debe facer unha avaliación do sucedido, unha avaliación da situación de partida e por a dispor dos concellos e da poboación pois medidas para paliar os efectos que tivo o temporal. Non é moito máis que isto, e despois moita palavreja na propia moción e ao que nos finximos, non? A facer un análisis da situación de partida e da situación actual, a pôr unha bolsa de medidas para os afectados e a asesoralos tamén na capacidade que teñan de reclamar, non? A través de consumo ou a través dos abogados, non? Creo que é unha opción moi fácil de entender, mas cando somos afectados no noso concello. Moitas gracias. Manuel? Gracias. Bueno, o espírito da moción é evidentemente claro, podía deixar nas comisións informativas o noso pois quedou claro e conciso e creo que un pouco que explicar, sobre todo se ha incidido outra vez na cantidad de puntos que temos que sobre todo así. Gracias. Muy bien, gracias, Manuel. Brais? Sí, gracias. Tamén breve. Pues moi de acordo coa exposición inicial que foi portado por General. É incomprensible que no ano de la fase 7, en teoría sendo unha industria, por chamarse, ou un sector estratégico deste país, acontece o que está acontecendo. A única conclusión de que un temporal, además tendo os datos positivos de Meteo Galicia, é un temporal máis, non tan siquiera un temporal extraordinario como outros que se teñan acontecido. Suceder o que sucedeu neste país e mesmo suceder o que sucedeu neste concello. Non é comprensible. E a única conclusión a que se pode chegar finalmente é que a infraestructura das empresas privadas e de quen debe garantir que esas infraestructuras estén á altura, bueno, pues están obsoletas e digamos, as autoridades que vixilan isto pues deben estar mirando para outro lado ou deben, de alguma maneira, ser moi comprensibles con esta normativa que non se cumpre. E a consecuencia, como é sempre, ou como casi sempre, que na paga sempre e paga os ciudadanos. E isto é o que está, desde o noso punto de vista, aconteceu no pasado temporal en Galicia, tamén en Rivadavia. Eu vou apoiar, ou nós vamos apoiar esta moción e ademais entendemos que o punto 2 que comenta é mesmo compatible coa anterior moción tamén aprobada de buscar un convenio que este tamén, en la que parezca estándar, unha reclamación estándar de consumo, ten tamén moita parte técnica, as reclamacións que xunto coas de telefonía son as que máis reclamacións se producen, e ainda así, segundo datos de consumo, unha cousa é que a xente se cabre e outra cousa é que a xente chega a facer a súa queixa e o seu recurso diante da compañía, donde un de cada 50 persoas ao final registra a queixa na compañía vecinal. Desde o noso punto de vista, o Concello debe implicarse tamén e favorecer e alentar e animar a xente a que denuncie estes atropellos contra as compañías eléctricas, neste caso Unión Fenosa, ahora chamada Nacional. Se máis dúbida. Gracias. Vamos a ver, diferentes cuestións que me gustaría matizar ao respecto da proposta. Evidentemente, eu creo que independentemente do que comentaba agora Brais, que é incomprensible que pasen este tipo de cuestións en 2017, creo que todos podemos ser conscientes de que
que as circunstancias climatolóxicas en determinadas ocasións, cando son especialmente, digamos, malas, non? Para, decir, temporales, neste caso se encadenaron 3 temporales, non con isto se pretende justificar nada, porque todos somos conscientes de que aquí ademais sufrimos unha pérdida de servicio eléctrico durante bastantes horas, unha pérdida importante. Evidentemente sempre hai cuestións que se poden prever, hoxe en día existen medios e mecanismos para prever este tipo de adversidades meteorolóxicas, co cual si se pode entender que en outros casos cando non se toman medidas para prever este tipo de adversidades, pois hai unha negligencia por parte dos encargados de tomalas. Independientemente desto, dicía antes, eu creo que hai cuestións da moción coas que nós non podemos estar de acordo, porque ao final cando tú estás, eu creo que neste sentido a Xunta de Galicia deu unha serie de pasos que nos entendemos que deberían ser os lóxicos a hora de atender as consecuencias destes temporais, que foi, por exemplo, iniciar ese expediente informativo para saber ata que punto chega a responsabilidade das empresas. Aquí se fala de exigir responsabilidades e establecer medidas sancionadoras. Evidentemente, eso poderase facer unha vez que se evacúe un expediente informativo e que se depuren as responsabilidades para a partir de aí exigir o cumprimento das sancións que correspondan en cada caso. Entón, neste sentido, nos entendemos que os pasos que se diron son os que se teñen que dar de xeito lóxico, que inicialmente abrir ese expediente informativo para ver exactamente como actuar nestas compañías ante a situación que se diu nese momento. Despois tamén por parte da Xunta se levaron a cabo medidas de información, están a disposición de todos, hai un teléfono gratuito a disposición dos usuarios para comunicar incidencias, está a propia página web, as oficinas de consumo. En definitiva, se foron dando unha serie de pasos, se articularon unha serie de ferramentas para que os cidadáns poidan presentar as súas reclamacións, non sintan o mellor unha indefensión fronte ao que foi os feitos acaecidos por causa destes temporais. Dito isto, como dicía antes, nós non podemos apoiar a redacción tal cual, por cual o noso voto vai a ser a abstención, pero a verdade é que creemos que hai cuestións tamén que deben quedar claras. Evidentemente, cando estamos falando sobre todo de afeccións privadas, en moitos casos, nese sentido están tamén iniciados mecanismos de arbitraxe para facilitar a reclamación. Noutros casos, pois, haberá que reclamar as compañías de seguro, que son que moitas personas teñen seguros de vivenda, seguros de vehículos que poden resultar damnificados e demais. Hai preparados mecanismos de articulación para levar a cabo estas reclamacións, isto vai sobre os consorcios de compensación de seguros. Quero dicir que hai unha serie de medidas que ao final sirven para que a xente non sin indefensión e poida recuperar aquilo que perdeu nestes temporais. De todos os xeitos, xa para rematar, eu creo que hai que deixar claro que en moitas ocasións, cando se producen cuestións anómalas ou que non son habituais, como pode ser o caso destes temporais que se encadenaron 3 seguidos, evidentemente as consecuencias son desechables para os intereses da ciudadanía, pero en moitos casos tamén non se pode responsabilizar as administracións. En este caso falo de todas as administracións, desde os concellos ata administracións de máis alto rango, de cuestións que escapan moitas veces o seu control. Por lo tanto, o noso voto ante isto vai a ser así. Ben, gracias. Javier. Ben, vamos a ver, o noso voto, como se expresamos nas comisións informativas, vai ser favorables. É dicir, algúns dos puntos que aquí se piden, por exemplo, o punto 2, o Concello xa está facendo a través da página web. O que sí estamos de acordo é en pedir responsabilidades pois a empresa. O sea, enerxía eléctrica cada vez non é calquer servicio, é casi o servicio esencial, porque é un tema moi delicado, sobre todo tratando no tema sanitario. Pois por hoxe, pois xa non son nin nos hospitales, nos centros de saúde, senón nas casas. Hai xente que depende de mecanismos medicinales que se non teñen unha autonomía un pouco, é dicir, os servicios se suspenden, a autonomía da batería non é moito, pois incluso pode correr
peligro pois a vida desa persona, desa cidadá. Por lo tanto, nos estamos de acordo coa moción, temos que exigirse a esas compañías que cada vez teñen máis apoio institucional, pois que non só os cidadáns se vexan agravados coa subida desas tarifas, senón tamén que esas ganancias pois se vexan repercutidas nas inversións e nos mantenimentos pois, dos servicios para ser capaces de cada vez pois, chegar aos ciudadanos con máis presupostos, sobre todo con máis privados, que son ao fin e ao cabo que lle dan eles o dinheiro. Por lo tanto, o noso voto vai ser a prova da moción. Muy bien, muchas gracias, Javier. ¿Tienes un segundo turno? Muy brevemente, tamén. Pero empieza como que irá, igual. No, debería... Seguimos con su normal. Empezó la moción, da igual, ¿no? De irá. Claro, dame igual, ¿no? O aprobamos o último que fala. Da igual, non pasa nada. Sempre tengo un último turno. Ahora da igual. No, muy brevemente, es decir, claro, ahí sí que hay condiciones, sí que es cierto, hay condiciones climatológicas adversas, pero para mí los modelos a seguir son los países avanzados. En los países avanzados hay gobiernos, y por suerte para ellos tienen estados, ¿no? Que preparan, elaboran normativa, elaboran medidas para combater estas condiciones climatológicas e incluso condiciones naturales muy adversas. Holanda con sus diques, Japón con sus terremotos y otras cuestiones. Alguien podría pensar que estoy exagerando, pero no estoy exagerando. Es decir, aquí tenemos las condiciones que tenemos, todos vamos a reproducir isto, o que non é normal, porque tenemos unha infraestructura que non é acorde coa nosa natureza. Non é culpa de que só, é culpa de que aquí non se adecua as infraestructuras a Galicia e a nosa realidade. E só unha cousa, non dixen nada do Concello, que o Concello non ten competencia en industria, pero sí o Estado e a comunidade autónoma. E eu creo que as dúas administracións son as que tienen que fazer cumplir neste caso as empresas de enerxía a normativa de adaptar a súa infraestructura. Nada máis, muchas gracias. Muy bien, gracias. Nada. Se acabó. No, aquí da impresión que a Partido Popular vive la realidad de que finaliza solo y hay temporales cada proposar. Desgraciadamente agora temos o cambio climático e vai ir a peor en algúns casos e noutros pois dará tamén máis temperatura e máis sol, non? Pero a realidade é que temos en Galicia temos cada 2, 3, incluso cada 4 anos riadas, temporais, hasta ciclóns. Creo que todos somos conscientes y vivimos en algún momento o paso de algún ciclón por las costas galegas e incluso afectando ao interior de Galicia, que non é algo extraño e non é un feito específico de 2017, non? Aparte de outra cousa, falas de que acusamos as institucións, creo que aquí a quen se acusa e a quen ten a responsabilidade de ter as instalacións como as ten. A institución obviamente ten que velar polo ben dos seus cidadáns, en este caso, e a que ten que garantir que a empresa, que a titular das infraestructuras, en moitos casos, teña en condicións as súas infraestructuras, porque apuntaba moi ben o portavoz do goberno, a electricidade a día de hoxe é un ben de primeira necesidade. Hai moitas cousas que non podemos facer sin electricidade. Varios casos concretos de xente con problemas de saúde que saliron en prensa que se viron afectados por os problemas eléctricos que causaron os temporais. E as medidas que a Xunta puxou en máis dos cidadáns están ben, non as vamos a criticar, pero o problema non é só o asesoramento, que tamén é necesario, porque non todo o mundo ten capacidade de reclamar, de ir hasta consumo e chegar ao arbitraxe, e que o arbitraxe lle saia favorable. Aparte, os datos que se teñen que aportar en casos de eléctricas ou de telefonía son bastantes. O problema é que, cando menos o meu grupo non quere que se repita de novo esta situación, porque van vir máis temporais, é o certo. Entón, se as infraestructuras siguen no mesmo estado e non hai unha avaliación que diga en que estado están
e están ben ou mal e hai que arreglar en tal sitio e tal outro, vamos a sufrir outra vez estas problemáticas. Eu creo que é o que se está teniendo desde esta moción, vamos, non vamos a máis falar de que tenga culpa, pasan uns feitos que non podemos controlar e dá ser casualidade de que hai unhas infraestructuras que non están adecuadas, pero os servizos estamos pagando, por certo, moitas veces por riba das consecuencias que trae para o noso servizo, non? E nada máis. Sí, vamos a ver, sin ánimo de polemizar demasiado tema, evidentemente, a verdade é que o que dicíamos, o que intentábamos decir, estamos de acordo con que hai que hacer unha evaluación del diagnóstico, evidentemente, que para eso a administración competente no tema, unha materia, en este caso en concreto en Galicia, que é a Xunta, abre un expediente informativo con las métricas, precisamente, para levar a cabo unha evaluación da situación, detectar cal foi a problemática ocurrida, e a partir de aí, se hai que levar a cabo sancións ou imponer sancións, evidentemente se vai a facer. Por eso decía que nos o que non estamos de acordo que sería exigir sancións ou determinadas cuestións que se afirman na moción sin previamente adecuar o expediente informativo. Por eso nos entendemos que a actuación é correcta. Xa digamos, desde el punto se van a valor sin ánimo de polemizar co tema. Entendemos que a actuación que se leva a cabo é correcta. Por lo tanto, nos esperamos que unha vez que se leva a cabo a tramitación dese expediente informativo, si hai consecuencias administrativas que provoquen sancións, que se apliquen as sancións, que non debe ser. E a partir de aí, pois, nada máis. Gracias. Moi ben, gracias. Javier. Nada máis, simplemente reiterarnos o que dixemos anteriormente e manifestar o noso apoio. Moi ben, moitas gracias. Pues procedemos a votación, neste caso do punto número 4, votos a favor, votos en contra, non existen, abstencións, 5. Moi ben. Pasamos ao quinto punto do día, que é a proposta do Grupo Municipal de Medio Común para mellorar a organización de traballo no Concello de Ribadavia. Facemos a mesma dinámica que vamos hasta agora, se vos parece ben, que lea os acordos o secretario e despois damos de turno ao autor da moción. A proposta de acordo son os seguintes. Primeiro, que todas as traballadoras municipais exerçan horario que teñan reconhecido no contrato da acordo a lei, que cando o servicio o require teñan que aumentar horas, estas exerçan reconhecidas legalmente remuneradas de acordo a lei. Segundo, que os cargos electos que perciben remuneración salarial do Concello cumplan tamén como mínimo horario de atención ao público de acordo con a situación, dependendo do percibimento de salario completo ou parcial de acordo a lei. Terceiro, implementar de acordo a lei un servicio de asignatura de entrada e saída do posto de traballo a través de un método flexible en función da naturaleza e horario do servicio municipal correspondente. O objetivo é dar reconhecimento oficial á xornada laboral que vienen desenvolvendo os traballadores municipales. Incluso tamén cargos electos que perciben unha remuneración salarial do Concello. Cuarto, que o documento da relación de posto de traballo sea trasladado a todos os traballadores e traballadoras que documenten de súa situación contractual para acordar e consensuar con eles e elas cada posto de traballo. Se converte este documento de referencia obrigado ao cumprimento da organización municipal das áreas, servicios e postos de traballo existentes na Concello de Ribadavia de acordo a lei. Quinto, que os postos de traballo do Goberno do Concello se sempre a través de convocatorias públicas, sexa para postos temporais ou non, de acordo a lei na que xa está marcado a súa obrigatoriedade dependendo dos sistemas de selección, sexa para personal permanente ou temporal. Que nos casos temporais se tamén convocatorias públicas ou cuando menos a través de anuncios públicos para que podan concorrer calquer cidade con os requisitos exigibles de acordo a lei. Sexto, previsión futura de xubilacións de personal municipal. Prevé estas situacións e adiantarse a elas, segundo establece a norma e de acordo a lei. De seguir, os traballadores intervenidos presentes sometes a votación ordinaria de proposta presentada e que non se resultado. Votos a prórroga, agrupación de electores de común, que se basa para o pleno, o número do PSOE, PP, DNG, e compromiso por Galicia con concellos transparentes, que consigue con mayoría que determina favorablemente. Moi ben, neste caso, Brais de Medio Común. Moitas gracias. Esta moción que se presenta a Medio Común pode dicir que está íntimamente relacionada é a continuidade da moción aprobada ademais no pleno anterior sobre a estabilidade laboral dos traballadores municipais de Ribadavia.
Ben, Bocaluz e centro o foco de atención no documento RPT que se está elaborando, que mesmo fai, creo que unhas semanas, 2 semanas máis ou menos, se nos presentou aos diferentes grupos e aos diferentes portavoces, e un documento RPT que dá a singularidade contractual neste Concello, pois afecta a unha parte moi pequena dos traballadores e traballadoras municipais. A pesar disso, nós entendemos que ese documento poda chegar moitas solucións e poden mellorar sensiblemente a organización e a coordinación das diferentes áreas municipais, sobre as que eu non teño ninguna queixa, pero todo é mellorado, trátase de mellorar nese sentido tamén a organización e coordinación, mesmo supervisar horarios, etc. Digo horarios en relación a quendas. Facemos aquí un exemplo, o exemplo tamén do servicio de limpeza ou outros servicios que, evidentemente, poderían mesmo supervisarse e, en base a RPT e a análise, eu creo que bastante minuciosa que fai da organización do traballo no Concello de Ribadavia, creo que se podrían adaptar e establecer, mesmo quendas e diferentes horarios para os traballadores. Tamén fala de moitas veces a causística é que os contratos non, digamos, o horario do contrato non hace máis cumpre como se debería. Moitas veces basease en que os traballadores mellor teñen, por poner un exemplo, 6 horas no contrato, pero na práctica realizan máis por necesidades do servicio, evidentemente, e outras veces acontece porque eu mesmo viví, porque eu quero lembrar fun 2 anos traballador desta casa, deste Concello, e é algo que non era nin malicia, nin absoluto, era unha malicia dos traballadores. Era un dereito constitucionario, era un principio de costume, donde aquí se entraba a 6:30 e se saía a 2:30. Volvo a decir, en defensa dos traballadores que así o fan, porque eu tengo que reconocer que tamén o facía porque ese era o horario establecido. Pero despois, ibas a mirar o contrato e había unhas poucas horas de máis, non? Nese sentido, entendemos que debería cubrirse e aplicarse ese contrato. E volvo a decir, porque eu mesmo me poño na carne dos traballadores, como que eu fui traballador desta casa, non é culpa dos traballadores, porque, volvo a decir, que este grupo, eu personalmente sou defensor da función dos traballadores desta casa, que eu creo que nesta corporación non hai falta facer, porque o asumimos todos así. Ademais, esta mesma labor de control horario, o noso grupo quere estender tamén aos representantes políticos, que evidentemente que cobran dedicaciones públicas. Nese sentido, somos conscientes, non só neste Concello, senón en calquer Concello da contorna de diferentes cores políticas, que os alcaldes evidentemente son alcaldes 24 horas. É así. O que pasa é que aquí o que pretende esta moción é entender que hai que cumplir un mínimo horario de atención privada ao público, en horario estándar, por así decirlo, de traballadores, porque para algo cobran desta casa, ¿vale? Nese sentido, ninguén nos obliga a presentarnos a eleccións ni ser concellais e representantes veciñais. A maioría dos cales, incluído do goberno, non toca. Agora ben, entendemos que así sucede en el Concello do lado, insisto, de todas as cores políticas, os alcaldes, ademais das horas de atención ao público, están as 24 horas atendendo cidades. Porque son alcaldes, pero ninguén les obligou a ello. Volvo a recordar. Non sei se lle fai gracia ao alcalde e se estipula mentras un portavoz dun grupo intervén defendendo unha moción, non sei se pensa que este é o rigor que esta casa merece, non sei se este é un chiste ou non sei esta falta de respeto a este portavoz. Eu, desde logo, pediría un mínimo de seriedade e cando menos de rigor, non? Entón, continuo. O mesmo, pediría que non se me interrumpira máis, mentras teño a voz e a palabra.
Entón, nese sentido, tamén o noso grupo pretende tamén sobre o modo de acceso ao emprego público. Moitas veces acontece que se fai vía subvención e vía alimento. O que pedimos é que tamén se faga públicamente, se faga público, para eso temos unha web, a cal está bastante ben, por certo, e é moi dinámica, o sea que tamén quero aproveitar para dar os parabéns a quen actualiza bastante, que comparado con outros concellos, eso non acontece, hai que reconocer, e tamén se deite esa convocatoria e se cumplir esa publicidade nesa web. Fala tamén das previsións de xubilación e presubilacións que pode haber no persoal. E, bueno, isto é un resumo, así moi resumido, da redundancia desta moción, para a cal quero remarcar que esta moción vai a favor, perdón, en contra de ninguén, todo o contrario, como creo que quixen exponer e ao Sarao lograr, e, sin embargo, o único que pretende é mellorar a organización e coordinación do traballo e destes recursos humanos, eu creo que tan bons que temos neste concello, e aproveitar a repetir. Unha última cousa que se me olvidaba, desculpade, é que entendemos, no punto 4 o ponemos, que o documento RPT, que é un documento sensible desde o noso punto de vista, sexa trasladado a todos os traballadores e traballadoras, independentemente da súa situación contractual, en relación a si están vinculados ou non a ela en función do seu contrato, para acordar e consensuar con todos eles cada posto de traballo e as funcións que ese documento RPT establece. Sin máis, pedimos o apoio a todos e a todas para esta moción e moitas gracias. A continuación, ten a palabra o portavoz de Comunicación de o señor Manuel. Antes de nada, queria dicir unha cousa. Desde logo, iso non falta de respeto na consideración que vostede fai, porque eu, ata o momento, podo sonreír cando alguén está falando, porque podemos ser cando alguén está falando. Digo isto porque non sei a que un tema, porque estaba sonriendo por unha cousa que non ten nada que ver. Pero bueno, en todo caso, sí, vostede dentro hasta vai facer as interpretacións porque eu sonreío porque falo ou porque despido, non sei vostede se é o que ten a posesión. As imaxes estarán e eu non quero entrar en polémicas, estamos hablando. Vostede ten a posesión da relación. Manuel. Sí. Bueno, pois o noso grupo vai xa ser. Entendemos, en certa medida, o espírito da moción, pero desde o meu punto de vista, pois tamén atopamos certa ambigüedade en certas cousas, non? O concello, a plantilla do concello non é nada pequena, se comparamos con outros, sin embargo, a veces medida que existe certa descorrección, falta supervisión. Eu entendo que creo que este concello, en comparación con outros, como se explicita na moción, que presta servicios, na volta a veces incluso se quedarán faltos de personal para servir o mellor condicións. No tema da xornada laboral, diré un pouco mismo, creo que por o coñecemento do teño todos os traballadores municipales, funcionarios, o personal laboral cumplen por rigor os tempos, incluso os barrendeiros que se contratan os tempos que se deben decir a todas as tardes, de limpiezas ocasionais. Igualmente, pois ocurre, igualmente ocurre cos funcionarios que, para completar a xornada laboral que estipula a lei, que son as 37 horas e media, que pueden sábados a traballar, xa non falo de produción secretaria, que cantidad de carnes está traballando todo o seu horario para ter as cousas a dispor. E respecto aos concelleiros e ao alcalde que teña a indicación, evidentemente, un concelleiro e un alcalde que pode estar aquí, entendo eu, pode estar se non ten unha situación, pero algún momento terá que estar facendo unha xestión en Santiago, en Ourense, na comunidade turística, etc. Entón, tamén que están disponibles as 24 horas do día. E se están para atender ao público, pero non é un policía de servicio
O tema das convocatorias públicas, pois sí, habrá que tratar de ir hacia eso, ahora que temos a comité, pero no tema dos concursos tamén hai que ter cuidado, que é a única forma de acceder públicamente ao xente que deu o personal laboral, ou o personal eventual, ou interino, ou indefinido, os 30 anos traballando, e agora le saquemos un concurso oposición, bueno, que efectivamente agora non estará para estudiar, e que poida quedar na calle das circunstancias. Entendo que sí, que a cara ao futuro se vai a facer a xubilación, pois que sí, que na RPT que xa está, que este reflejado e que se poida pois facer unha oposición libre onde todo o mundo teña os mesmos dereitos e oportunidades. Pois, en definitiva, non vamos a ser obstáculo para que vai adiante unha moción, pero entendo que hai certa ambigüedade, entón, como dicen, a nosa cuestión vai ser bastante. Moitas gracias. Gracias, Manuel. Acabo de ganar. Pois dende o BNG coincidimos coa gran parte coa argumentación que se esgrime na moción. Non é algo que poda decir a oposición porque non é o goberno, non? É dicir, facíamos outro día trasladábasenos por parte das técnicas que están a realizar a RPT con que hai unha, digamos, unha gralla, un fallo de organización na estrutura do Concello de Ribadavia. Por iso digo que non é algo que, digamos, dentro da oposición porque nos guste xerar polémicas. É un dato constatado que se nos traslada dende unha auditoría técnica. Dito isto, entendemos que a moción vai esa liña, na necesidade de xerar mecanismos que conforme unha estrutura máis organizada que nos permita ser tamén máis rápidos na resposta e na atención ao cidadano e xerar novas cuestións. Dito isto, xa indo un pouco xa nos puntos específicos que trata a moción, creo que dende o Bloque Nacionalista Galego estamos de acordo na súa maioría do punto 4, punto 5 e o punto 6, eu creo que os suscribiríamos, é unha medida, unha boa medida, máis que nada tamén un pouco para avanzar nesta propia organización, non ser conscientes de todo o que significa a relación de postos de traballo, permítenos tamén establecer unha planificación de xubilacións e unha mellor organización para poder solventar estes temas. Cos 3 puntos primeiros xa temos algún problema maiores. Non dá a entender fundamentalmente o punto 2 dos cargos electos que a remuneración que reciben os cargos electos é digamos un contrato un traballo máis, cousa que ao ver do meu grupo non é así. Nos consideramos que a dedicación á política é unha cuestión de servizo público, ou así o entende o grupo que represento, e é un complemento ás horas que adicas. Non vou a entrar a valorar se o actual equipo de goberno, o actual alcalde lle dedica máis ou menos horas. Eu sempre fago gala de unha frase que digo moito, que un bo alcalde debe estar pouco no Concello, porque eu considero que é así, dado que onde ten que estar empezando nas portas, e creo que xa dixe nalgúna outra ocasión neste mesmo pleno, debe estar empezando nas portas para traer máis servizos a Ribadavia, para traer máis actividade a Ribadavia e para conseguir máis cousas en Ribadavia. Podemos valorar e discutir se o actual alcalde o fai ou non o fai, que podría, eu creo que é unha cuestión que tamén vai a dirimir o electorado no seu momento. Podo ter a miña opinión, pero creo que non ven ao caso da moción, e digo ao alcalde como a outra persoa que decide o salario. Pero sí que considero que se debe tentar atender a veciñanza no maior tempo posible, pero eu creo que cando menos a mí non me gustaría, estando no papel de goberno, que unha fiscalización deste tipo, nin tampouco son partidarios dunha fiscalización dos propios traballadores, non? Eu creo que os traballadores son conscientes
cual, si algo se fai mal que se deixa de facer, en última instancia, culpa ou digamos, a responsabilidade de neste caso o alcalde, pois non estivo como deberá estar encima dos seus traballadores, pero eu non considero que debamos fiscalizar deste xeito aos traballadores, que son traballadores públicos, pero que teñen os mesmos dereitos que calquer outro traballador. E falando, bueno, Brais apuntaba un caso concreto, que o tema das horas de traballo, que sendo unha cuestión de costume, tamén incluso os propios traballadores podrían reclamar manter esa costume por eso mismo, non? Por estar dentro da costume da institución, e non sei no caso dos concellos do redor, que serían, digamos, empresas a visualizar, non? Para o caso, si se trata do mesmo xeito, para o que podría dictaminar o xuiz neste caso. Entón, bueno, a posición do bloque vai ser a solución. Moi ben, moitas gracias. Aquí, claro, entendo do César. Sí, gracias. Ben, vamos a ver. A verdade é que, bueno, en primeiro lugar, un par de matizacións das intervencións que se fixeron, porque entendo, estamos falando permanentemente da relación de postos de traballo, realmente creo que non debe quedar o malentendido, o Concello non ten relación de postos de traballo. Estamos a falar de que aquí se nos presentou un documento, non se coincido co que dicía Xacobe, un documento que de algún xeito sacaba a reducir cuestións como que si se requería o mellor unha mellora da organización do traballo, unha mellora da organización do traballo no sentido de que en moitas ocasións, non dicían as técnicas, pois capacidade de interlocución cos traballadores, conseguir unha maior motivación dos propios traballadores, en definitiva, mellorar un pouco que a relación laboral ou o marco das relacións laborais dentro do Concello de Ribadavia. Nos entendemos que esta moción, esta proposta, vai nesa liña, desde logo nos parece que os puntos que se someten como acordo son todos perfectamente asumibles. Ademais, eu creo que hai unha cuestión que eu aí vou a discrepar un pouco co que decía Xacobe. Eu creo que quedou bastante claro, por lo menos nos entendimos que no punto 2, no que se refiere a cargos electos, que quizás é unha cuestión que incluso xerou polémica ou pode xerar polémica mal entendida. Eu creo que hai que facer unha interpretación nun sentido non restrictivo. Eu entendo, e foi o que lle entendín a Brais, que aquí non se trata de pedirle a ninguén que este na porta como se dicía antes, ou que este sentado nunha silla de 8 a 3 da tarde. Simplemente se trata, pois, de na medida do posible, eu entendo que o que se está pedindo é, pois, mellorar ou procurar dar unha maior atención ao público, sempre cando eso sexa posible, compatible con outras funcións propias do cargo de representación de calquer cargo electo. Entón, nese sentido, tampouco entendo que teña que haber ninguna polémica, nin que se este pedindo aquí, en concreto, que ninguén teña que estar sentado en ningún sitio de ninguna hora a outra. Eu xa digo, entendo, eu por lo menos interpretei así, este grupo nos interpretei así, e entendemos que sempre que se poida mellorar nas relacións laborais e mellorar no que é a eficiencia e o funcionamento dos recursos humanos do Concello, e cando falo de recursos humanos falamos tanto de traballadores como de cargos electos, no que incluso nos podemos incluir os que non temos alineación exclusiva, que evidentemente temos que compatibilizar outro tipo de actividades coa actividade do Concello, pero que tamén de algún xeito por responsabilidade debemos estar no Concello o máximo tempo que sexa posible por atención á veciñanza. Entón, eu non vexo nada que non poidamos apoiar nesta moción e, por lo tanto, o noso voto vai ser favorable. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Javier? Ben, vamos a ver. Aquí a moción en sí, pois, oye, ten puntos nos calos compartimos, evidentemente, e hai outros puntos de outras exposicións que expuxeron en riba da mesa que, bueno, que tampouco son así na súa totalidade, non? Con respecto ao tema dos horarios, evidentemente, o que dicías ti, Brais, pasa en toda a administración estatal, nacional, autonómica e local, non?
O único que non pasa son naqueles administración onde realmente é un traballo continuo, onde a túa presenza significa que o traballador que tens que dar o relevo non se pode marchar se non é un abandono do servicio, por lo tanto, o régimen disciplinario empeza a traballar. Por lo tanto, eso é o pan nuestro de cada día. E pois hai outra cousa que eu entendo que a moción en sí se pode trabalhar a todos os traballadores a nivel legal, pero a nivel moral, pois eu penso que a maior parte dos traballadores, a súa profesionalización, a súa dedicación, o seu tesón cara á institución local, eu penso que de sobra o levan demostrado. Hai xente que aquí, non vou poñer nombres porque non se trata deso, que algunhas veces pois hai algún problema na institución e o mellor está aquí a 6 da mañá. O fai porque evidentemente o quere sin dos colores, que ningún de nós tenga capacidade moral para dicir que este aquí, pero, polo tanto, son profesionales, entonces, eso é de agradecer. Eu, de verdad, que no tempo que levo estado neste concello, pois a verdade é que a gran maioría dos traballadores me sinto satisfeito, son profesionales, os cales aprendo deles cada día, me sinto orgulloso da maioría dos traballadores. É certo que necesitamos en algúns puntos unha reorganización e quizá mellorar algúns servizos. Somos coñecedores, claro que sí, que somos coñecedores dese tema e, bueno, pois intentaremos facelo. RPT, é verdad que non está implantada, con iso que tenemos do Partido Popular, pero tamén me gustaría que fose consensuada. Ainda hoxe tenho as imaxes na televisión que vende que el Concello que os traballadores estaban manifestando. Eso é o que menos queremos este grupo de goberno. É dicir, nós entendemos que temos que mellorar a relación de posto de traballo, a calidade da atención aos vecinos, pero é certo que temos que facer da maneira máis consensuada posible. No tema das convocatorias públicas, eu penso que este Concello, a toda agora, leva sido exemplar. É dicir, este Concello leva tido que pasar varias veces juzgado por demanda de varios traballadores, porque, bueno, non me refiero ao tema da situación da definición, me refiero a outro tipo, bueno, que non están de acordo cos procesos que se leva feito aquí, e este Concello leva salido airoso da gran maioría ou por la maioría deles. Por lo tanto, as cousas a nivel xurídico, técnico xurídico e a nivel laboral, eu penso que se están facendo bastante ben. Todo é mellorar, repito, pero a verdade é que eu penso que a cousa está ben. Con respecto ao punto 2, que como dixo o César, por ser, creo que pode levantar máis polémica, eu entendo que non nos sentimos agraviados en ningún momento nese punto. É dicir, o sistema, no momento que nos toca vivir hoxe, é tal a capacidade de información que cada concejal é capaz de recibir non só a nivel de persona boca a boca, senón a través das redes sociales, a través do teléfono, estamos a 24 horas do día. Entonces, eu a verdade que non teño ningún problema, e seguro que os meus compañeros con dedicación exclusiva tampouco, porque a verdade é o que dicía Xacobe, eu comparto, e aparte é máis bonito, non? Que como dice Xacobe, é máis bonito andar pola rúa, falar con veciños, mirar necesidades, ir ás administracións, que moitas veces estar aquí. Moitas veces a consulta do alcalde parece, é peor que o despacho médico, que realmente eu penso que necesita ir ao baño, hasta algunas veces pasará apurada, non? Pero bueno, todo o tempo que se lle poida dedicar a vigilanza, incluso o mellor regular, quen dice que o mellor hai que poñer uns días ou unhas horas para compatibilizar e para que esa xente estea mellor atendida e non este aquí, estea esperando. Pero bueno, eso é casi impredicible, porque a xente surxe o problema e ven que o que queren ter unha resposta instantánea. Eu penso que neso estamos todos de acordo, penso que hasta ahora se fixo así, penso que vamos seguir así, facendo así, polo tanto, eu entendo que compartimos puntos e espírito da moción, polo tanto, pasa que hai outras cousas que, bueno, que se podemos discrepar, polo tanto, o noso voto vai ser a abstención, para non impedir tampouco que salga adiante, pero, bueno, entendo que todo é mellorable, entendemos que todo se sea mellorar para os servicios de funcionamiento, como decía esa profesional da RTP, motivar aos traballadores para sacarle máis rendimiento, porque eu entendo que un traballador motivado e contento rinde máis con un traballador que este descontento, non? Eso está claro. Por lo tanto, o noso voto vai ser a abstención e nada máis.
Queredes un segundo turno? Eu moi brevemente, fui dos postos anteriormente, todos os matices, creo que en definitiva corresponde ao goberno a organización do traballo. Personalmente, pues, todos sabemos os concelleiros que nos temos obligación, que somos oposición, a cantidad de horas que dedicamos aos nosos vecinos e estes concellos para que entre todos vai o mellor posible. Confío en eso, que unha vez que estea aprobada a RFP, lle corresponde ao goberno a organización do traballo. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Dais? Muy brevemente, creo que xa está todo bastante expuesto. Fundamentalmente agradecer ao grupo do goberno ao menos que non vote en contra da abstención, creo que é un voto para min de reconocer, non? Esta moción decía, e eu creo que era clara, decía que a RPT non está aprobada, evidentemente está en fase de elaboración de esta moción. Cando nos presentaron as técnicos da empresa redactora da RPT, mesmo elas valoraban e calificaban de excesiva a dependencia das empresarias dos representantes políticos. A excesiva dependencia era a frase que elas empregaban. É dicir, desde o meu punto de vista, desde o punto de vista do grupo do Goberno Común, todo está relacionado. Todo está relacionado. Evidentemente, os traballadores do Concello, e eu volvo a decir, en fun desta casa, eu só podo decir cousas boas. E nesta moción mesmo fala, evidentemente, de que os traballadores migrantes fan horas de máis. E fan horarios que non lle corresponden, porque saben que os recursos humanos, a veces, en determinados servicios, tamén quero decir que as técnicos decían que o Concello de Ribadavia tiña unha cantidad enorme de servicios conforme a súa categoría. Por eso tamén di, igual se expresamos na moción, tamén di que ten, e é certo, en Concello de 5.000 habitantes temos moitísimos trabajadores, pero tamén é porque tamén damos moitos servicios. Algúns dos casos non estaríamos obligados, ou por lo menos a lei non nos obliga, non? Pero eso é outra cousa, porque eu aí coincido co portavoz do goberno cando di, evidentemente, sí, somos conscientes que os traballadores fan horas de máis, pero esta moción tamén quere regularizar eso, quere que se le recoñeza na medida do posible. Agora vaise a levar a cabo, según teño a información que me acaban de pasar, de que se van a por fin a comenzar a pagar os trienios, non? Bueno, eu creo que os traballadores tamén necesitan esas cousas, ademais de dar as gracias e de sentirse motivados, que eu creo que moitos sí o están, non todos, pero moitos sí. Creo que esta moción tamén persigue iso, recoñecer as horas que fan realmente. Si non se poden pagar todas, bueno, eu creo que hai que ir caminando cara a iso, creo que sea o que deberíamos camiñar, e isto tamén é vocación desta moción, pelo menos o noso grupo así o pretendeu, non? E pouco máis, creo que está suficientemente claro, darlle as grazas a quien apoia e tamén a mesma sensación. Moi ben. Xa pode? Moitas gracias. No, simplemente apuntar que, bueno, evidentemente é moi a profesionalidade do Concello, que todos somos conscientes e que a súa intervención, e que eu creo que aquí a ninguén hai que convencer deso, todos o temos bastante claro, e, por lo tanto, sempre que se procuren mellorar as condicións e a organización laboral do Concello, dos recursos humanos, nos entendemos que mellorar sempre vai a ser positivo en ese sentido, e por eso vamos a favorable a Nada máis, simplemente manifestar que a moción que sirva para mellorar o sueldo, pois se cabe, máis o que é o tema este, a manifestar a abstención. Pois eu quero dicir aquí alguna cousa por a parte que nos corresponde, evidentemente, os que somos cargos públicos, sobre todo. Primeiro quería felicitarlos de novo, eu digo sinceramente, porque nin eu hubiera argumentado tan ben como fixo o portavoz de negar o espírito desta moción. Eu digo sinceramente, porque é moi fácil a veces, no fácil, nunca mellor dito, non?
porque a exposición que fixo o Xacobe é a exposición real do que acontece nunha administración local. E non solamente nunha local, senón se por elevación podría ser noutras, pero outras ao mellor teñen uns componentes que non teñen as administraciones locales, que son, primeiro, o pago dos salarios é muitísimo mellor, polo tanto, non quero dicir con eso que non teñas que cumplir as túas obrigas laborais, pero evidentemente, cando pois están moitísimo máis valorados económicamente, pois a motivación tamén é outra, hai que dicirlo así. Por desgracia, este pois, para motivar aos traballadores económicamente ten a veces bastante máis difícil. A verdade é que o fixemos, o intentamos facer pois a través dos trienios, creo que foi unha cousa que intentamos chegar a un acordo ano pasado, por motivos que non me den a caso, non se conseguiu por parte dos traballadores, e creo que este ano se van a facer. A partir de aí, pois creo que non hai mellor motivación que esa. Pero tamén é verdade que hai que poñer na fiscalización dele. Tamén é verdade que a veces os traballadores dependen en exceso dos políticos, digo, a nivel local, pero dependen porque os propios traballadores buscan amparo nos políticos porque non teñen a posibilidade de ter moitas áreas de servicio, moitos jefes de servicio e moitas outras organizacións que en outros sitios existen. Porque eu coñezo algunhas administracións onde precisamente hai que poñer esos mecanismos de control de entrada, e non vou dicir cales, porque ao mellor teñen que salir uns para entrar outros para deixar o sitio. Claro, non é o caso neste concello, non é o caso. E, por tanto, como non é o caso, pois todos, máis ou menos aquí, nesta casa, en concreto, que é onde podría haber esos mecanismos, creo que sabemos todos, porque eu estou aquí todos os días, e sabemos todos quen entra, quen sai, as horas que sai. Pero logo, no tema dos cargos públicos, home, me fai gracia, eu entendo que entendo, e dende logo, eu non é que genere unha polémica, é que eu vim unha nota de presa onde dicía que me exigió ter un horario de 8 a 3. Eu digo, mira, eu salgo a calle a 7 da mañá. Eu poño un pé na calle, este alcalde a 7 da mañá, e non se vai hasta as 11 ou hasta as 12 da noite. A partir de que poño na rúa, a mí xa se me acercan os vecinos a consultar miles de cousas e a falar miles de cousas. E, por tanto, eu creo que estar no despacho ou estar fora, home, non podo poñer un horario que poña de 8 a 3, pero non son un funcionario. Incluso non podo poñer un horario de 8 a 11 da mañá, porque o que den despois das 11 da mañá, que digo que se vai. Incluso coincido plenamente, por eso dicir que o digo sinceramente, que teria que estar moito máis fora do que estou. Pero é que a día de hoxe podería poñer un exemplo. Tiña que estar na Confederación e tuve que chamar a Confederación, poño a modo de exemplo, porque cheguei tarde, porque non tin salido de aquí hasta moito máis tarde do que eu quería, porque tiña que atender aos vecinos e non lle podía dicir que se fora, porque os vecinos non van a entender que eu teña que ir á Confederación. Non van a entender, porque no momento que venen, o seu problema é o maior que existe. Eu creo que eso o saben todos os alcaldes, o saben todos os cargos públicos. Por eso, o Benegar, que os ten, afortunadamente para eles, tamén sabe cal é a aplicación. En ese sentido, xa non entramos a valorar, porque falamos da comarca, tamén a percepción que teñemos de salario que teñen outros. Pero tamén poderíamos entrar en eso, se o alcalde de Benegar, que é o que menos percibe o mellor da comarca, non podemos entrar a valorar eso. Eu non entrei. Pero quero dicir, con isto que me parece cando menos chamativo, eu digo ahora por representante do Partido Popular, que diga esa cuestión, porque eu non sei cal é o horario que ten un cargo público no Parlamento de Galicia. Xa me gustaría saberlo tamén. Xa me gustaría saber cal é o horario. E digo de calquera grupo, non digo de vostede, porque eu creo que a atención ao público nula, control nulo. E vostedes supoñen que farán o seu traballo, supoñen. E ademais así o defenden tamén, porque todo o contrario sería decir vou facer de mapas. E eu, nese sentido, non vou facer, porque teño, evidentemente, deputados que non pertenecen ao meu grupo, pero que lles hizo tamén que traballen, Oye, porque se non traballan, pois cando hai que elegirlos tamén lle direi que o non teñen que ir. Eso é así. Por tanto, a mí, desde logo neso, me parece que non corresponde á realidade da cuestión. Porque para nada, lle podo dicir a algún de vostedes que cando cambien de institución, as ten como alcaldes, xa se darán conta que os horarios non lle son os que vostedes poden plantear. Dito isto, non vou entrar en máis debate porque me gustaría tamén saber
cales son os horarios que teñen os alcaldes que tamén existen na Marea, neste caso. Non coñezo ningún cargo público que teña un horario de atención ao público e que sea ben reconhecido pola ciudadanía. Pois os ciudadanos o que queren, eu entendo, eu digo sin demagogia, entendo que nunha cidade como Coruña ou nunha cidade como Santiago, pois o alcalde mellor ten que poñer un horario de abdicación ou incluso uns días, pero por volumen de cousas que a mellor ten que atender, de salir a un sitio, de salir a outro. Eso non quere dicir que teñan máis cargos, porque teñen tamén bastante máis posibilidades de facer, coches oficiales que algunos renuncian e despois dicen que era un error, etc. Eu quero dicir con isto que ao final, eles teñen que poñer uns horarios porque ao mellor pois, non poden atender as súas obrigas por moitas razóns. Pero, olha, eso tamén repercute nos ciudadanos, porque non poden ir a calquer día, a calquer hora falar con un alcalde de unha cidade, como pasa aquí. Entón, eu creo que eso non é así. É como dicía, os ciudadanos son os que valoran a xestión que se faz. E os ciudadanos saben perfectamente este concepto, a atención que teñen cada vez que ven aquí, saben as horas que se faz. E, por lo tanto, nese sentido, eles son os que deciden se se traballa ou non se traballa. Outra cousa distinta é que decidan se se traballa ben ou non se traballa ben. Que son outra cousa ben distinta. Pero, dende logo, en todos os traballos que estuven, creo que cumplín máis, incluso na privada, bastante. Nunca me tuve que chamar a atención por iso. Por traballar, porque a cousa que fixeron. Dito isto, procedemos á votación, neste caso, votos a favor, votos en contra, non existen, e abstencións, certo, por tanto, queda encaminada para a lei. Vamos a pasar ao punto 6, que é a aprobación se procede das bases do CEAO previo ao brente de textos teatrais. Neste caso, se queredes, bueno, as bases creo que as coñecemos todos, ou creo que xa falaxe de nas comisións. Se queredes ter un turno de intervención, se non entendo, entón hai abstencións, todo o mundo vai votar a favor, todos os votos a favor, e non entendo que queda aprobado por unanimidade. Moi ben, pois pasamos. Por favor, 5 minutos de máximo. Vale. Celso, entón resumado. Sí. Pero, Celso, chamamos a alguien. No. Pois paramos 5 minutos. Non paramos, damos a normalidade que tenes. Vale, seguimos co punto número 7, que é proposta do Grupo Municipal de Bellegar pola institucionalización do Día do Represaliado e Represaliado. Neste caso, facemos o mesmo que teníamos facendo ata agora, que é que dea os acordos do señor secretario e despois damosle a palabra neste caso ao portavoz de A proposta de acordo é a seguinte: con 9 de febreiro, 6 aniversario de represaliados e represaliadas do franquismo. Oficiamos actos de memoria histórica ese día en sentimentos que se poden realizar ao longo do ano. De seguido, tras breves intervencións dos presentes, sometes a votación ordinaria que proposta presentado, tendo ese interjunto a votos afronto, que llegará a ocupación de director Ribeiro como mocionarse para o pleno, os números do PSOE, PP e Compromiso por Galicia con textos parecidos. Como a día que queda acá por la lei. Moi ben, neste caso, o turno para Saco de Bellegar. A ver, esta moción é unha moción moi sinxela, ven a colofón dos actos vividos o 9 de febreiro, este pasado 9 de febreiro, veo a constatar, non? Algo que xa viñamos argumentando tanto o Grupo de Ribeiro Común como o Grupo Bellegar, a necesidade de realizar actos de memoria histórica no Concello de Ribadavia, e isto, eu creo que foi moi acollido tanto os actos que se fixeron por parte da ciudadanía como o acto que se fixo por parte da institución do Concello, foron moi participados
organizar este día, porque foi este día no que aconteceron os actos que nos levaban aos cementerios naquela altura, que Perdón, se pon, no que asesinaban a 12 veciños da contorna, e eu creo que eses feitos merecen un reconhecemento a redundancia, e que a través da institucionalización deste día pues, permítenos tamén dignificar as víctimas, non só as asesinadas, senón as que os rodeaban, que moitas veces sufriron cuestións, non queda ben dicilo, pero cuestións peor a morte, e é certo que foron atrasadas fundamentalmente as mulleres. Entón considerábamos que era necesario homenaxealas otorgándolle un día, e a máis pois, marcar ese día tamén a actividade, a parte da que se debera realizar o resto do ano. Moi ben, gracias a todos. Estamos... Manuel. O espírito da moción está claro. Este grupo vai a votar a favor. Todos os traxes que se fixeron pois, por parte de Cancos, necesitan ser rememorados a que non volvan a un pouco máis. Moi ben, gracias Manuel. Traes de ver común. Muy bien, gracias. Sí, como xa anunciamos, vamos a votar a favor y coincidimos perfectamente con la moción y coincidimos a moción aprobada no seu día, por lo menos consta que o venera tamén, e a nivel en común non soubo a pouco, non? Entendemos que había unha serie de puntos e medidas que se poder aprobar e implementar, e só se levou a cabo unha, as que acogían, e a medias. A medias digo que, bueno, a pesar de que estuvo un acto moi xeitoso, sobre todo igual a iniciativa das familias destas partes do Concello e mucho de Concello de León, a la vez de un acto moi chulo e moi emotivo, a placa tamén do lugar, pero, insisto, a moción quedou a medias. En ese sentido, coincido plenamente co que propón a iniciativa do Bandear, e ademais entendo que unha parte da moción que centraba a figura, porque ese é o seu objetivo, no último alcalde da Segunda República, entendemos que hai moitos máis persoas que recuperar a súa memoria, a súa habilidade e poñer en valor. Nese sentido, creo que esa labor está pendente e o Concello debe ter un protagonismo especial e involucrarse na recuperación non só dos que morreron na data que comenta o venerado do 9 de febreiro, senón en todos os que foron asustados e asesinados vilmente por culpa da consecuencia do golpe de Estado do 36. Sin máis, gracias. Gracias, Brais. Perdón. Neste caso, César, Partido Popular. Ben, gracias. Bueno, a ver, un pouco se falaba de que isto é como unha continuación, un complemento da moción presentada no seu día para conmemorar ou, digamos, rendir unha homenaxe ao último alcalde da República e aos empresariados na dictadura franquista. Nos daquelas estivémonos, foi unha aprobación desa moción, tuvimos os argumentos que entendíamos que nos levaban a esa excepción, porque nos seguimos pensando o mesmo, que os conflitos, as guerras, todo que se deriva delas, son cuestións que deixan víctimas e mortes por todos lados, e sin tener abrir un debate, non simplemente pues, vamos a adoptar a mesma decisión que adoptamos daquela, por lo tanto, non só vai a ser a excepción. Gracias, César. Javier. Ben, eu penso que por parte do grupo, bueno, sobre todo por autor da moción, xa se vinieron aquí, bueno, diferentes motivos, tamén do grupo, por cales compartimos plenamente.
simplemente decir, bueno, consensuar o día e o noso voto vai ser favorable como o noso. Grazas. Tienes un segundo turno. Bueno, entendo que por unanimidade tamén dos grupos. Abstención, perdón. Vale, pues procedemos a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Vale, moi ben. Pasamos, se vos parece ben, neste caso o Partido Popular, o punto 8 e 9, eu entendo que poden ir precisamente e o debate pode ser todo xunto, vale? Porque, bueno, independientemente de que sea a Diputación ou sea a Galicia, pues creo que ainda que para mí non é o mesmo, me conste, pero se pode debatir conjuntamente. En este caso, que leo os acordos das dúas mocións do secretario, despois que damos paso nestas dúas ao Partido Popular. La primera, que es para la inclusión, es una moción de la regalía de teatros y de proposta de acordo é a seguinte: instar ao Goberno Municipal a iniciar de xeito inmediato os trámites para inscribir as infraestructuras culturais de Ribadavia na rede galega de teatros e museos da Sociedade Galicia. De seguido, sometes a votación ao obtenido o simple resultado, aprobado por unanimidade. De seguido, sometes a votación ordinaria a moción presentada, obtenido o simple resultado. Votos a prol, 4, PP, DNG, e o formación director de Guillermo Común. Exánase para o pleno, os membros do PSOE e compromiso por Galicia con concellos transparentes. Por consiguiente, por mayoría absoluta, fica determinada favorablemente. Y la otra moción, que es para la inclusión en las provincial de espacios culturales de la Diputación Provincial, proposta de acordo e instar ao Goberno Municipal a iniciar de xeito inmediato os trámites para inscribir o Concello de Ribadavia na rede de espacios culturais da Diputación de Ourense. De seguido, sometes a votación a ausencia da moción, obtendo o seguinte resultado, fica aprobado por unanimidade. De seguido, sometes a votación ordinaria a moción presentada, obtendo o seguinte resultado. Votos a prol, 4, PP, DNG, agrupación director Ribeiro Colón. Exánase para o pleno, os membros do PSOE e o compromiso por Galicia con concellos transparentes. Por consiguiente, por mayoría absoluta, fica determinada favorablemente. Moi ben, moitas gracias. Partido Popular. Ben, pois, sí, a verdade é que, evidentemente, como dicía o alcalde, pois, non son o mesmo, por eso é unha cuestión formal, como as dúas institucións son diferentes, se presentaron dúas mocións en lugar de discutir nunha, é unha cuestión puramente formal, pero sí entendemos que o debate pode ser acumulado de ambas as dúas, porque estamos a falar do mesmo, estamos a falar simplemente de que o Concello de Ribadavia pois entra a formar parte dunha serie de redes que implementan outras administracións municipais, a Deputación Provincial por un lado e a Galicia, a Agencia Galega das Industrias Culturais por outro, para que entren nestas redes para mellorar a oferta cultural do Concello. Nos entendemos que unha oferta cultural dun Concello como Ribadavia ten que ser unha oferta desestacionalizada, con actividade ao longo de todo o ano. Somos conscientes tamén, evidentemente, das limitacións orzamentarias que ten o Concello, que ten todos os concellos destas características. De feito, cando estamos aquí ano a ano e aprobamos orzamentos, pois sabemos as restriccións que hai para determinadas actividades, como poden ser actividades culturais. En ese sentido, entendemos que a pertenza a este tipo de redes pois pode posibilitar desestacionalizar e ampliar esa oferta cultural, que para nós o falar de oferta cultural non é unha cuestión baladí, non é simplemente decir vamos a dar un entretenimiento a ciudadanía, que sí, por unha banda hai unha componente moi importante de entretenimiento para a ciudadanía, pero nos entendemos que unha política cultural activa pode ser tamén un polo de atracción para visitantes, é dicir, cando tes unha oferta cultural dinámica, desestacionalizada e atractiva, podes conseguir que moita xente se achegue para disfrutar desa oferta cultural, e iso implica ao mesmo tempo que esa xente pois tamén de algún xeito poida consumir no comercio ou dinamizar tamén o que sería o tecido económico da localidade do Concello. Por lo tanto, nos creemos que unha política cultural dinámica é unha parte fundamental do desenrolo, xa non só cultural, xa non só a nivel de entretenimento da veciñanza, xa non como servizo público, sino tamén incluso como atractivo turístico, como tamén axente dinamizador do tecido económico do Concello. Por eso, vendo que existen estas redes, tanto a rede da Deputación como a rede da Galicia, que de algún xeito pois facilitan a programación cultural para concellos característicos
Muy ben, moitas gracias. Manuel? Pois, en principio, non só que vai a ser favorable, porque entendemos que todo o que se poida mellorar no ámbito cultural e na que o Concello de Cristo sabemos que máis actividades culturais e importantes desarrolla a cabo do ano, sempre que as condicións económicas nos permiten, pois entendemos que debería formar parte da rede do Alalip e da Diputación, que, como dixemos, non só pode ser favorable. Gracias. Muy ben, moitas gracias, Manuel. Rai, nivel común? Sí, moi ben. Tamén moi breve. Xa anunciamos que íbamos a votar a favor para termos unha boa proposta. Entendemos que se debería hacer xa feito, pero creo que ya estamos a tempo. E ademais, consideramos justamente, como se está dicindo agora aquí, é certo que debe ter unha gran actividade cultural. Eu creo que para o seu tamaño, históricamente sempre foi así, e o foi moitas veces, casi sempre, tamén grazas ao tecido crítico e asociativo que ten. Evidentemente, o Concello sempre intentou, por lo menos, estar a altura, e eu creo que está ben, mesmo a veces con ausencias de outras administracións e outras veces con un pouco máis de apoio. Pero, digamos, a base, o núcleo nutrente de todo isto sempre é, desde o meu punto de vista, a masa crítica asociativa que dispón Ribadavia. A maiores disto, o que eu entendo que esta moción pretende, como ben dixo o seu portavoz, é desestacionalizar esa actividade cultural. Dito de outra maneira, moitas veces botas en falta, por exemplo, en Semana Santa, que está ás portas, ou outros acontecementos en días que non son nada significativos, pero que a xente de Vigo, Ourense, de vilas como Carballiño e outras comarcas, mesmo da comarca do Ribeiro, tamén mira a oferta cultural para decidir o seu consumo e desplazarse uns sitios ou outros. Nese sentido, Ribadavia debe mellorar e eu creo que aí sí estamos bastante closes en datas, digamos, ao longo do ano que se saen das grandes actividades culturais que son de primeiro nivel, pero que son moi puntuais en Ribadavia, non? E que somos referentes a nivel do país, digo do país, pero que son moi puntuais. Isto entendo que sería bo, pues, por exemplo, e esta é unha proposta que traemos para Robos, que hace unha actividade para Semana Santa, actividades musicais ou de outro tipo culturais para Semana Santa, e que de alguma maneira se va a adaptación tanto para os vecinos que vuelven ou venen de vacación nestas datas, como para os visitantes e turistas que de seguro vamos a ter bastante. Moitas gracias. Moitas gracias. Acabo de negar. Creo que en este caso o Partido Popular na argumentación que expuña con dúas claves moi concretas e na que estamos de acordo fundamentalmente a que as persoas que formamos parte da vida activa de Ribadavia. Creo que calquera persoa que participara da actividade cultural de Ribadavia e fose fora e que a xente vise a actividade que temos, a xente realmente vexenos a este Concello, e temos a gran sorte de non ter que xerar esa estrutura, porque a nosa sociedade xa xera de por sí, non? Eu creo, profundizando un pouco no que tamén decía Brais, hai dous piares fundamentais a hora de facer programación cultural, unha é a sociedade, cousa que neste Concello por sempre xa temos, como ben dixe, hai outros que se bloquean por xerada e non se van a conseguilo, e a outra parte é a parte da institución pública que é o Concello, na que moitas veces se bota en falta, non? No noso Concello. Eu creo que esta moción que se presenta é unha medida interesante, porque, como se dixe, moitas veces non hai capacidade económica de realizar máis actividade. En cambio, con cuestións como esta, que como agadí, pues podemos aumentar a nosa programación cultural, e se a máis centrada no teatro como capital do teatro galego, pues eu creo que é moito máis interesante. Digo concretamente a de Agadic, e uso tamén a mesma argumentación para a Deputación de Ourense, sexa bebido todo aquilo que nos dé capacidade para
para atraer xente e para contentar tamén e ter a capacidade de que os nosos veciños non teñan que facer o seu ocio fora da vila. E vamos contar con Muy ben, moitas gracias. Neste caso, en nombre do Goberno vou falar. Eu tenho moi claro, sobre todo porque este concello non se incluye nas redes da Diputación. Aí sí que o teño meridianamente claro. En último pleno da Diputación, pois o que eu tiña meridianamente claro, pois foi máis claro ainda. Está incluso incumplindo as bases. Está incumplindo as bases no sentido de que ao final das propias, porque isto nace, bueno, vou decir así, dunha forma chusta, non sei nin como definirlo. Vos tedes que gastar uns cartos, hai que adquirirse isto. No seu momento, como portavoz do grupo da oposición, dixen que a mí me parecía que me proceder para chamar a uns concellos a decirles que tiñamos auditorios que nos adheríamos a unha rede e os que non, pois, que a ver que pasaba. Cando estou ali, procuro ser o máis consecuente posible, tamén procuro, evidentemente, traer o máximo posible para o meu concello, pero entendendo tamén que o reparto proporcional dos fondos públicos ten que ser eso, proporcional. Eu podo dar o listado aquí de como se repartiron esos fondos, como se fixeron as aportacións que tiveron que facer os distintos concellos. A uns concellos sí que lles exigiu a aportación e outros ao final non. E eu se dende logo non vou a conseguir. Xa digo desde o punto de vista do diputado provincial, como alcalde. Porque, en realidade, o que estaría acontecendo é que hai uns concellos que salen beneficiados e outros non. Porque se hai unha cousa que poñer claro de cima da mesa, pois que a que se van todos os concellos é dicir, porque a oferta cultural entendo que é para todos. Independentemente que teñan auditorios ou teñan outra cousa. E esa é unha das cuestións que eu teño que batallar ali para que, dende logo, cambiemos para adherirnos ou non. Cando queiran, eu lle demostro como eso é unha realidade. É unha realidade que hai concellos que non pagaron nada e hai outros que se lles exige. Claro, coincide que todos os concellos que non pagan son do Partido Popular. E que os que máis levan son do Partido Popular. Como é norma habitual nesa casa. Por tanto, o Concello de Ribadeo non vai a participar en nada que sexa nese sentido. Cando eso se mellore, eu, dende logo, me incorporarei a esa rede. Pero, dende logo, ni me gusta o procedimento, ni nunha institución ni noutra, da selección das actuacións que se levan a cabo. Porque non son tampouco por concurrencia competitiva que estamos aquí fartos de falar noutros aspectos, non son. Cogemos a quien nos interesa, estou mirando aquí para a Luisa, porque recordo cando estábamos en Galicia, entón era así un pouco. Non, pero non o digo por máis. Digo, porque sempre se ponen aqueles que lles interesa. Pero nos si formábamos parte. Sí, que estábamos. Nos formábamos parte. Sí, por eso te digo. Si non, estou dicindo por nada. Verdade, se queda así. Palmábamos falando en plata. Por lo tanto, aforro ningún. Que quede claro. E moitas veces máis fácil e máis sincero conseguir actuacións por libre, verdade, que adherirse a estas cousas. E polo tanto, sempre cando a oferta nos conveña ao Concello, pois se saquen os criterios, porque vostedes, e digo sinceramente, eu entendo a parte do Partido Popular, que fanse, pero falan con moitos dos grupos, falen con moitas das empresas que se dedican a teatro, actuacións musicais, etc., a ver como se fan os criterios de selección da oferta que despois nos fan os concellos. Entón, esa é a miña forma de ver a cuestión. E, por lo tanto, eu entendo que dice o Partido Popular porque ten que defender a súa actuación nas institucións que gobernan, pero non entendo outras, ou pelo menos non a comparto. Como non a comparto, pois eu como grupo de goberno non a comparto. Ora ben, se esos mecanismos melloran e esos mecanismos son bons para todos e bons para o Concello de Ribadeo, dende logo, así o farei. Pero eu lle podo dicir que o concelleiro xa ten conseguido alguna actuación de alguna actividade cultural que non nos vai a costar nada. Por poñerle un exemplo, non quero dicir con isto que vayan a ser millóns nin peores, porque claro, nesto das cuestións culturais, despois a oferta lle pode gustar ás persoas ou non lle pode gustar.
Pero a mí non me gusta, volvo a decir, como se selecciona aqueles que lle van prestar os servicios aos concellos. Non me gusta. Porque se vostedes collen os listados, saberán vostedes se son coincidentes ou non son coincidentes. De todas formas, eu creo que nós, por eso nos vamos a abster, porque tampouco vamos a impedir no seu momento que se isto mellora nos podamos hacer. Ahora, neste momento xa lle digo que as cousas hai que mellorar. Calquera das cuestións que lle estou plantexando o tema de cartos e o que costaron e o que se gastou está a súa disposición, que está buscando aquí, pero lle podo pasar a calquera grupo que ten, porque eu mesmo preguntei, dicindo que se estaban incumplindo as bases da Diputación. A calada foi a resposta, porque evidentemente podíamos estar incumplindo con aqueles que reciben subvencións de outra maneira. E bueno, desde logo eu non o comparo. E eso, se se corrixe, desde logo o Concello de Ribadavia estará en calquer cuestión que sexa beneficiosa para eles, non? E para todos nós. Sin máis, polo tanto, queredes un segundo turno? Sí, vale, pois, neste caso. Sí, va a ser moi extenso, simplemente, bueno, eu evidentemente non comparto moitas das cousas que afirmo o alcalde, agora mesmo actuando como voceiro do Grupo Socialista. Sí, actuou como voceiro porque foi o voceiro. Bueno, sí, díxeno a modo de comentar. Non vou máis a digo que actuou agora como voceiro, non como alcalde, porque digo que está como voceiro neste caso. Entonces, a ver, non estou en absoluto de acordo con as afirmacións que fixo. Desde logo que si me resulta sorprendente é que de algún xeito nos veñan a decir que van a non obstaculizar a toma dun acordo por este pleno, que ao mesmo tempo xa reconoce que non van a cumplir. Algo que verdadeiramente para mí resultoume para non menos chamativo. Pero bueno, nos, dende logo, creemos que aquí se quixo levar o debate por un lado, e a nosa moción pretendía ir por outro, pretendía fixarse en intentar darle solución a unha eiva que nos entendemos que existe no plan cultural, que creo que foi compartido por moitos dos voceiros que falaron, e por tanto nos temos que estas ferramentas poder ser útiles. Por eso se someteu o acordo a consideración do pleno. Nese sentido, agradecemos os que vayan a votar por da proposta, e bueno, lamentamos que neste caso que selga aprobada, probablemente non debe executarse, porque ao final, evidentemente, o pleno ten unha capacidade de instar o goberno, pero desde logo que o goberno ten que executar as mocións ou cumplir os acordos que adopta o pleno. Neste sentido, parece que se quedou claro que non hai moita intención de facer. Máis nada. Algún que... No, mire, eu o que lle estou a dicir é, ao mellor me expliquei mal, eu o que lle digo é, eu evidentemente vou cumprir os acordos do pleno sempre que se sean posible. Eu o que digo, sobre todo, fixen fincapé unha cousa, no tema da Diputación, coñece máis que o Galicia xa estivemos, non fai moito, como apuntaba neste caso, non era que nos saíra moi rentable desde o punto de vista económico. Por tanto, eu entendo que a oferta se pode buscar tamén de outras formas. Tampouco temos ningún problema en incorporarnos ao Galicia. Non hai ningún problema. Tamén é verdade que a veces temos que buscar ser compatibles con outras actuacións ou con outras, e eu dito, con outras subvencións que ao mellor nos dan, neste caso a Galicia, que somos, como vostede coñece, recibimos a subvención quizás máis importante do Galicia a nivel cultural, ou unha das máis importantes. E a veces igual se pode entrar en contradicción, non sei, con ese tipo de cuestións. De todos os xeitos, eu lle dixen a concelleira e se lle trasladei, eu non teño ningún problema nese sentido. E no tema da Diputación non vou incidir. Eu no momento que se corrixan esas eivas que eu entendo que son, desde o punto de vista incluso legal para meu entender, se teñen que corrixir, porque teñen que ser por concurrencia competitiva, ser para igualitarios para todos, e non que unhos concellos pois non paguen nada e outros sí, alguén mo ten que aclarar, e no momento que se xa así, e se xa dunha forma correcta, eu non teño ningún problema en incorporarme, pero eu non facía de portavoz de nada. Eu dicía, home, non podo decir que un procedimento se está facendo mal na institución que se está facendo e
E despois a mí incorporarme como concello. Por lo menos a miña responsabilidade como alcalde non me permite, porque despois se pasa algo, desde logo teño esa responsabilidade. É o que digo. A partir de aí, por eso podíamos votar en contra, e non o facemos. Independiente, sería máis fácil para nós facelo así se estamos en desacordo, pero non é de todo así. Por tanto, esa é a historia, eu creo que non hai máis debate ou non procede. Por tanto, vamos a votar. Votos a prol da moción? Votos en contra, non existen, e abstencións? Sí. Vamos a pasar é que estaba aquí como nas propias comisións que non estiven por os motivos que hai que dar agora, que eu non participo nas que chegamos a ese acordo, algo que se me sabe con a cuestión en concreto para que estén todos os concelleiros que só pertenecen a esa comisión por unha cuestión práctica. Houve cousas que por varios motivos non figuran na orde do día, pero si se dictaminaron e viceversa. Eu deles é unha ordenanza de emerxencia municipal que entendo que estaba dictaminada na propia comisión, digo porque non estabades vos, pero que non estaba incluída na orde do día. Entón, vamos a tratar, se vos parece, ya que ven a continuación a moción do Partido Popular solicitando a cesión das asociacións con municipio de Ribadavia. Non se tratou na propia comisión, porque tamén non se presentou, ou estaba, se pasou, dictaminada, non está dictaminada, se vai tratar. Vale, por lo tanto, bueno, empezamos por ese punto, que é a ordenanza de emerxencia municipal, que se queredes debate ou se queredes añadir alguna cousa, ou se non, entendo que queda aprobada por todos os grupos ou hai algún Non está ben a hacer. Bueno, pois entón procedemos a votación. Votos a prol da moción, nós votamos a favor. Votos en contra, non existen, abstencións. Moi ben. O 10º punto, que era o que decía anteriormente, que estaba sin dictaminar, ¿no? Era así. É moción do Grupo Municipal do Partido Popular solicitando a cesión ás asociacións con domicilio en Ribadavia da antiga sede do Consello Regulador. Neste caso, pois o mesmo procedimento que lea o secretario. Está dictaminada. Hai que votar urgencia. Se supone que se Pero incluye non entendía. votamos a urgencia ou dámola por entendida que se incluye, por unanimidade, e agora, neste caso, que lea os acordos o señor secretario, e despois lle damos o turno ao voceiro do Partido Popular. Proposta de acordo da moción presentada e solicitada ao Goberno Municipal a iniciar de xeito inmediato as actuacións necesarias para poñer a disposición das asociacións con domicilio en Ribadavia o inmueble de pluralidade municipal situado na rúa Dragado dos Cos número 6, que sería de sede o Consello Regulador da Delegación de Vixen Ribeiro. Moi ben, moitas gracias. César, usted no Sí. Partido Popular? Ben, a verdade é que, bueno, isto é unha cuestión que, de feito, xa en forma de robo se tiña falado desto, en forma de turno de robos e preguntas en diferentes ocasións, e ante a posibilidade, incluso a finales da legislatura pasada, se tiña falado do tema, porque este acordo de cesión do Centro Comarcal do Consello Regulador, digamos que xa se había posto en riba da mesa con anterioridade, pero agora, na semana pasada, pois se asinou ese convenio de cesión que se vai a levar a cabo, por lo tanto, nos entendimos que era un momento para traer isto que xa tiñamos falado en outras ocasións a pleno, simplemente pois para que o pleno ratificase aquilo que de algún xeito eu creo que todos os grupos en diferentes ocasións tiñamos pedido, que era poñer un local a disposición das asociacións que teñen domicilio social en Ribadavia, un local que lle permitise dunha banda desenvolver as actividades propias da súa finalidade social, pero outra banda ter tamén un espazo para reunirse, para, bueno, pois, de algún xeito dar tamén servizo público. Falábamos de organizacións como a Asociación de Consumidores e Usuarios que tiñan ou precisaban dun espacio de atención ao público permanente e demais. En ese sentido, pues bueno, dado que agora, unha vez asinado ese convenio, evidentemente, aínda físicamente continúa o Consello Regulador en onde está, pero sabemos que en un corto espacio de tempo pois pasará a ocupar as instalacións do Centro Comarcal, o cual implicará que quedarán libres as instalacións nas que actualmente está o Consello Regulador
dese espazo as diferentes asociacións con domicilio en Ribadavia. Evidentemente, isto terá que ir posteriormente acompañado, non está sinalado na moción, pero xa se ten falado tamén, terá que ir acompañado dun regulamento de utilización dese edificio e todo o demais, pero o único que nos queremos someter a acordo que quede ratificado polo pleno agora mesmo é a cesión dese espazo público ás asociacións. Moi ben, moitas gracias. Ahora, el compromiso por Galicia. Ben, está claro o espírito da moción. Este grupo vai votar a favor, como non, ademais creo que unha das primeiras reunións de portavozos que tivemos no comezo da legislatura con diferentes asociacións foi o compromiso de que así fose cando se cedese o edificio, tamén foi o compromiso do goberno. Entonces, pouco máis hai que decir, vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias. Brian, de Goberno Común. Gracias. O grupo vai a votar a favor tamén. O que sí entendería que unha vez, se así sucede, se aproba esta moción, entendemos que corre presa, ou polo menos deberíamos comenzar a abordar unha normativa de uso, unha normativa de requisitos e de puntos que ha a cumprir para poder optar a este espazo, e eu tamén pediría unha supervisión por parte do Concello e coordinación dese espazo. Digo porque entendo que as cousas hai que organizarlas ben para que a posteriori non haxa moito barullo e moita descoordinación dos espazos, porque ao final todos sabemos a hora de xerar espazos comuns, bueno, habería que facelo moi regulamentariamente para entendernos. E non sei se ao Concello le consta algunha solicitude de algunha asociación máis, por exemplo, a da Asociación Banda Ría Cultural, non sei se le consta, pero gustaríame saber se le consta ou non, porque esta información non a teño de toda certa, gustaríame confirmarlo. De todas formas, o noso grupo vai a votar a favor de que este sea un lugar para asociacións. Moi ben. Se acaba de Eu, na mesma liña que acaba de expresar Brais, que vamos a votar a favor da moción e considero que é necesario xerar mecanismos para dirimir que intente capacidade de voltar ao espazo e como optar a él e despois organizar o funcionamento do propio espazo. De todos xuntos, eu creo que en organización as propias asociacións tamén xa teñen capacidade e costume, co cual en principio non vai haber problema, pero é bo telo confirmado, digamos, por lo cual non debe ter nada. Moi ben, moitas gracias. Javier. Ben, o noso voto tamén vai ser favorable a esta moción e efectivamente, bueno, pois coincidimos co portavoz do Reveiro Común, co Brais, que efectivamente habrá que facer unhas bases reguladoras, tamén decía o portavoz do Partido Popular, que ao mesmo tempo, bueno, pois exixir unha memoria de actividades, regular os espacios, que ao fin e ao cabo despois sempre pode haber un pouco de encontronazos, conflictividade, por tanto, poñerle un pouco de seriedade e despois, bueno, pois todos os anos revisar esas concesións para que non haxa ningún tipo de inconveniente. Por tanto, como dixen antes, pois o noso voto vai ser unha prova tamén da moción. Moi ben, gracias. Tedes algún... Eu, neste caso, solo facer unha contestarme a Brais, neste caso, por todo o Reveiro Común, a unha cuestión. Sí que hai petición da Banda Ría, hai petición da Asociación do Patrimonio Cultural e Religioso, hai tamén, por múltiples cauces, de máis asociacións deste Concello, no seu momento da Artificial, no seu momento da Noite Meiga. É unha realidade que vivimos cando tivemos aquela reunión, tamén das mulleres rurais, e que eu, naquel momento, que ainda non era alcalde, eu dixen, porque así se dirigiron a mí prácticamente xa, que tiña que ser o seu espacio, non? Dito isto, eu coincido plenamente nos argumentos de que hai que facer unha ordenanza, hai que facer non solamente unha ordenanza, sino
eu creo que o máis consensuada posible de ver cales asociacións acotamos e cales non, se hai que acotar alguna, porque ao mellor mezclar unha asociación que vai pois, a uns determinados horarios, temos que estipular cales, porque ocurrese agora, non? Ao mellor estar a banda liga coincidindo con outra asociación que se dedica a outra cousa, pois ao mellor é complicado. Eso creo que se pode regular, pero que si tamén digo unha cousa. A mí o único que me preocupa é non a prontitude do Concello en facer a ordenanza, porque teño claro que a podemos facer que a sapiencia do secretario un técnico que se pode facer rapidamente. A mí o que me preocupa é que esa cesión se xa efectiva de unha vez, porque ao final este Concello non ten unha comunicación desa cesión, ten que quedar moi claro, e polo tanto non cesión, sino reversión, porque eso é do Concello, que non é da Consellería. O único que sei eu é que a nós fai meses, a min concretamente, se dirixiron porque non tiñan os técnicos suficientes para facer un estudio de detalle do que era o centro comarcal. Vale, e tiveron que ir as nosas técnicas municipales. Desde aquelas pasaron varios meses que estamos a decir que o Consello Regulador se vai a ir para ali. Entón, eu digo isto porque non quero crear eu expectativas ás asociacións de que vai a ser mañá e que non nos cedan o espacio ou non se vai ao Consello Regulador hasta dentro de un ano. O quero deixar claro tamén porque as cousas que aprobamos tamén teñen que ser, creo que, coherentes. Espero que así sexa, espero que chegue para nós rápida esa comunicación e a partir de aí, sin dilación ninguna, empezaremos a traballar nesa ordenanza. Vale. Dito isto, entendo que queda aprobado por unanimidade dos grupos. Ben, pois pasamos a o punto número 11, tranquilidade, estabilidade que vou tachar. Moción do Grupo Municipal de Ribeiro Común para que o Concello dé unha solución para os 10 nenos e nenas que quedan fora do servicio de gardería en Ribadavia. Facemos o mesmo, que leia os acordos e os secretarios que as propostas de acordo son as seguintes: a que o Concello de Ribadavia arranxe un aula máis no edificio da actual escola infantil e a poña a disposición do Consorcio de Bienestar da Xunta de Galicia para que no vindeiro curso se abra unha aula máis na escola infantil de Ribadavia para a función de fronte a demanda existente e a lista de espera que hai desde fai anos. Se seguimos o exemplo de outros municipios, é o Concello titular a infraestructura que debe dispoñer unha nova aula para que o Consorcio amplíe as plazas da propia Galiña Azul e así as nais e pais de Ribadavia, as persoas que se queiran censar no noso municipio, poden levar os seus fillos e fillas unha gardería en Ribadavia. B. O Concello de Ribadavia, como propietario titular do edificio que alberga a gardería, diseña un proxecto de arranxo do tellado da Galiña Azul para proceder a súa sustitución e mellora, xa que é demasiado bello e atópase en mal estado. Para a súa sustitución se busca colaboración con outras administracións superiores. Seguido sometes a votación ao siguiente moción, tendo o seguinte resultado, que aprobado en unanimidade. Seguido sometes a votación ordinaria presentado, tendo o seguinte resultado. Votos aprobado 3. Agrupación de electores de Ribeiro Común, BNG e Compromiso por Galicia con Concellos Transparentes. Reservas a para o pleno os membros do PSOE e PP. Por conseguinte, por maioría, fica dictaminada favorablemente. Moitas gracias. Brais, Ribeiro Común. Sí, moitas gracias. Ben, intentarei ser o máis conciso que poida. Eu creo que a moción está suficientemente redactada e concreta e se explica por si soa, non? Temos unha gardería en Ribadavia, a infraestructura municipal e o servicio de sistema autonómico a través da Galiña Azul. A realidade desta escola infantil ou guardería de 0 a 3 anos, para nenos de 0 a 3 anos, é que anos tras anos está quedando nenos e nenas fora, por conseguinte presuicio e persuicio para pais e nenas. A día de hoxe, despois da actualización das listas en decembro, a realidade é que hai 10 nenos e nenas fora, das cales 5 nenos e nenas os seus pais están pensados, empadroados en Ribadavia e non teñen plaza nesta gardería. 2 nenos, os seus pais e nais traballan en Ribadavia pero non están empadronados e 3 nenas e nenos, os seus pais e nais son de concellos limítrofes ao noso, por conseguinte tamén susceptibles de poder empadronarse neste concello, no Concello de Ribadavia, quizáis persuadidos e quizáis atraendos a través dun servicio como pueda ser a
gardería. Ben, desde o noso punto de vista de Río en Común entendemos que é o goberno local que debe liderar esta iniciativa. É certo que este tema xa se ten tratado aquí sucesivas veces e reiteradas veces, mesmo en diferentes legislaturas, pero a cuestión é que hai unha problemática e o problema está sen resolver. Nese sentido, esta moción o que pide é que o Concello lidere esta iniciativa e poña e faga unha aula máis nesta infraestructura municipal e a poña a disposición do Consorcio Galego de Benestar para que o curso que ven implemente unha célula e unha aula máis para dar este servicio que os datos demostran que é necesario. O que está acontecendo a día de hoxe en Ribadavia é que moitos pais e nais o que fan é buscar alternativas en garderías próximas fora de Ribadavia. Ou optan tamén por iniciativas privadas que afortunadamente existen, porque senón teríamos un problema, porque hai causística onde hai pais e nais que teñen avós ou familiares que poderán cuidar, pero hai outros que non. En ese sentido non é compatible e esta moción vai no sentido, primeiro, de facilitar a vida dos nosos vecinos, gestionando horarios compatibles coa vida laboral e outras actividades, e ao mesmo tempo esa iniciativa de buscar, por así decir, preocuparnos polo censo e por que a poboación de Ribadavia non debe, senón, ser posible, aumente. Nese sentido é que pedimos o apoio dos grupos. Hai un último punto que se me esquecía, é que se vaya mesmo deseñando a posibilidade de arranxo do tellado deste edificio, xa que en meses pasados, cando o instalador do aire acondicionado informou que o tellado tiña graves deficiencias, hai que recordar que non é un tellado de tella convencional, sino que o que se conoce como uralita, e que, bueno, afortunadamente agora se melloraron certas cuestións, que hai que reconocer e dar os parabéns a ambas institucións, a ambas administracións, tamén ao Concello e tamén a Xunta, como pode ser as escaleras e tamén o aire acondicionado, xa que había deficiencias tamén climáticas. Agora ben, este técnico advertiu as deficiencias do tellado e eu entendo que un tellado significa xa unha inversión importante, o Concello debería asumir xunto con outras administracións e institucións o seu arranxo, porque evidentemente o Concello non ten capacidade de fazer. E isto, sin máis por agora, gracias. Muy ben. Manuel? Sí, vamos a iniciar unhas comisións informativas, o noso grupo é favorable. Entendemos que está ben planteada. Tamén unha boa noticia dentro da carencia e esa demanda falta esta dirección de enero da evolución demográfica do país. Nos parece que aí tamén vamos a dar altura, porque un pouco máis que vou apoiar favorable. Jacobe? Yo creo que esta moción é moi clara e ven básicamente a decir unha cousa, é dicir, hai que falamos en outras ocasións do problema de censo, o problema demográfico de Ribadavia, e isto é unha das pezas chave, non? Para cando menos poder tal, se tú non xeras un descapacidade de ter os servicios, difícilmente vas a conseguir que a xente se quede censada ou se veña a censar. Moitas veces ese é os dous puntos de vista. Creo que é algo necesario, mas cando hai unha demanda a maiores de 10 persoas que non son poucos, co cual vamos a ver a favorable. Muy ben. Bueno, pues nos votaremos tamén a favor da proposta. Unha proposta, evidentemente, todos somos conscientes de que esa realidade é así, que é necesario máis plazas. Afortunadamente hai, a verdade que hai os rapaces e rapazes que desgraciadamente se quedan fora, pero que, bueno, indica unha pequena recuperación demográfica. Ojalá haya moitos máis e haya moita máis necesidade de plazas e que se cubran, claro, que se cubran, evidentemente, non que se quede nunha necesidade. Entón, nese sentido, pues nos estamos a prol da proposta e nos parece que
pode ser unha boa fórmula de fixar poboación non só de fixalas, senón como se decía antes, de conseguir que xente do entorno que ten necesidade deste servizo pues tamén se padrone en lugar. Nada máis. Moitas grazas, Javier. Ben, vamos a ver, aquí a moción, o título, pois bueno, pois estamos de acordo, que pasa que despois tamén os argumentos que se viviu por favor de Ribeiro Común, que a verdade son todos coherentes, son, pois, eu penso que positivos, é dicir, como captar, pois eu penso que é un dos objetivos que xa se falou aquí neste plenario, de captar pois o que son habitantes, facilitar a vida pois aos veciños, o que está claro é que nós con eso estamos totalmente de acordo. Despois a verdade é que, bueno, tendremos que poner en contacto pois, coa propia Xunta de Galicia para mirar os ratios se realmente, oye, se pode cumprir, se o mellor incluso eles teñen que aumentar profesorado, se lle metemos a mañana, desconocemos, ou por menos o desconecto o tema. O que está claro é que a nosa disposición vai ser total e absoluta para facilitar pois, o que é que eses dentro que non comía de mañá, pois que poden ser máis, pois que poden ter cabida na propia guardería sin ter que a necesidade de ir a unha privada. O que pasa é que, claro, o tema é unha competencia pois, aquí un pouco entre a titularidade do que é a guardería e a prestadora do servizo que é a propia Xunta de Galicia. Non obstante, así, o noso voto vai ser favorable pois, á moción debido a que nos parece que é un servicio pois, interesante para as familias e, sobre todo, como dixemos anteriormente, que se devido motivos reales e positivos cara aos intereses municipales e tamén cara facilitar pois, a vida de conciliación familiar a familias. Por tanto, o noso voto será por la moción. Queredes un segundo motivo? Non, entendemos que non. Nós aquí, como decía Javier, estamos completamente de acordo que o espírito da moción é bom. E máis, hubiéramos aprobado a moción co título, o que xa temos dúbidas, Javier non o sabe, pero si falei con eles, é que non lle podemos poñer a disposición unha aula nova, como se plantea xa, por unha razón, porque os ratios e as dimensións dese edificio mellor non son os que exixen eles. Iso é o que a mí me comentaron desde o Consello. De todas as formas, habrá que ver cales son esos ratios, cales son ese personal, cales son as dimensións, e a partir de aí pois, entrar a valorar outras cuestións, porque a mellor, se non é nese espacio, pois entrar a ver se hai outros espacios comuns que se poden adaptar. Non o saben ainda, teño que valorar e teño que ver. Pero, bueno, como espírito dende logo é bom, e por suposto que xa se leva a intentar outras veces, e veremos a ver cal é a resposta neste caso do consorcio. O ideal é que fora un edificio novo, claro. O ideal é que fora un edificio adaptado ao que son as necesidades. Por desgracia non se pode, de momento, e habrá que seguir buscando pois, unha solución temporal. Entendo que entón queda aprobada por unanimidade e pasamos, neste caso, ao punto 12, que é moción do Grupo Municipal do PSE da PSOE sobre o novamento do Auditorio do Castelo como auditorio Rubén García. Neste caso, leo os acordos ao señor secretario tamén. As propostas de acordo son as seguintes. Primeiro, que o Auditorio do Castelo pasa a denominarse Auditorio Rubén García. Segundo, que se proceda a colocación dunha placa con seu nome e reconocimiento do seu traballo. Terceiro, que se proceda a señalización do auditorio con seu nome. De seguido, somente a votación a ausencia da moción opción do seguinte resultado fica aprobado por unanimidade. E de seguido, somente a votación ordinaria a moción presentada por o seguinte resultado. Votos a prol 5. Son denegar a agrupación de electores de Ribeiro Común e compromiso que organiza accións transparentes. Reservase para o pleno documento PPP. Por conseguinte, por maioría absoluta fica determinado oralmente. Moi ben, empezamos neste caso con o grupo proponente que neste caso é o grupo socialista. Javier. Eu penso que ningún cidadán de Ribadavia, sobre todo da comarca de Ribeiro, estea, bueno, máis ou menos ubicado no que é o movimento teatral, pois se lle escapa pois, a figura de Rubén, non? Eu penso que, bueno, pois
para máis un punto de vista, quizás xa un pouco tarde, non? Xa que, bueno, pois, xa levamos tempos sin a súa presencia, pois, con nós, a súa trayectoria cara a labor teatral, eu penso que todo o mundo, eu non vou ser quen de imprimir nada pois, a favor dele, porque todo o mundo é coñecedor, eu penso que ten merecido, non? Ten merecido pois, a súa trayectoria, ten merecido, pois, eu penso que a trayectoria incluso que a mí, é certo que nos últimos anos tamén a mí girou caro ámbito tamén positivo, eso tamén o recoñecemos, pero naqueles tempos, con dificultades, tal, pois el foi quen de poñer en valor pois o que hoxe é un dos grandes escaparates pois, do teatro pois, a nivel galego. Por lo tanto, eso foi o que nos levou pois, o noso grupo pois, traer esta proposta pois, a este pleno e esperemos pois, ter o apoio pois, de toda a corporación e se pode ser a novidade. Eu penso que de máis alá pois, que non o agradecería, non? Se por a miña parte, pois nada máis, dar pois, a palabra aos outros grupos que eles expresen pois, o que se ven convenientes. Manuel, compromiso con él. Bueno, pues como xa expresamos nas comisións informativas, un todo por noso voto pero vai a ser favorable. Creo que a trayectoria sigue sonecer outras, ao mellor que podían levar ese nome, podía ser Luis Laje, as irmás Touzas, incluso a Berti, pois vamos a votar favorablemente a súa labor. Gracias, Manuel. Fray, de Benjumín. Sí, moitas gracias. Ben, nos evidentemente anunciamos que a figura de Rubén García merecía homenaxe sobre todo no seu concello e na súa xente, que son as ribadarienses e as ribadarienses, non? Pero votando tamén mal, e así o anunciamos nas comisións, e así o faremos. Votando mal deste regulamento deste pleno, este grupo quere propoñer unha enmenda a esta moción, non? E ademais, suscribindo todos os puntos, aumentar que o Auditorio Castelo pasa a denominarse Auditorio Rubén García, aumentar o nome de Abrente, non? Para que lleve os dous nomes que eu entendo tamén están ligados ao propio Rubén García. E ao mesmo tempo se fai un reconocimiento non só a persoa que merece o Rubén, sino a toda a xeración da ocupación cultural de Abrente, que foi de alguma maneira que botou a andar o teatro galego tamén en Ribadavia. Nese sentido, nos gustaría facer esa emenda en coche e para, desde o punto de vista nada incompatible, sino complementaria, eu creo que enriquecedora esta proposta que hoxe fai aquí o Grupo Municipal do PSDG. O mesmo para o punto 2, non? Que se procede a colocación dunha placa co seu nome, a reconocimiento do seu traballo, de Rubén García, por suposto, e tamén do Grupo Abrente. Esa é a nosa emenda. Falando da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, é difícil porlle nome e apelidos moitas veces. Eu creo que é froito de un momento cultural vivido en Ribadavia que deu como colofón a creación final do que hoxe coñecemos como MIS. Dito isto, creo que na exposición de motivos da propia moción falta esa mención, non? Foi o previo do que hoxe coñecemos como MIT, esa consideración ao movimento Abrente, como decía Brais agora mesmo, e falta tamén un coñecemento de amplitude do que foi a propia figura de Rubén e a historia real que aconteceu naquel momento. Empázovos a visitar o Museo de Ribadavia, onde está o arquivo Abrente e onde podemos vivir punto por punto que foi o proceso, incluso nesta propia casa, as actas dos plenos naquele momento, que supoño que fará referencia tamén a casos concretos
referencia a esta actividade, co cual vexo aquí unha necesaria ampliación da argumentación, uns datos mellor constatados e a cuestión do bloque nacionalista neste caso vai ser a abstención en la que coincidimos con Ribeiro Común na necesidade de ampliar esa homenaxe ao que foi o colectivo Abelo. Muy bien, César. Ben, gracias. Bueno, vamos a ver, eu coincido plenamente coa que se ten falado da figura de Rubén. Eu creo que non temos aquí ninguén que facer ninguna loa, eu creo que todos estamos perfectamente de acordo e coincidimos plenamente no traballo que fixo Rubén pola nosa teatro e na relevancia da súa figura no teatro galego e concretamente, nomeadamente, no teatro de Ribadavia. Agora ben, había unha cuestión precisamente asociada á propia figura de Rubén, que eu entendo que o procedimento para adoptar este acordo debería ser outro. Así eu comentei a mañá tamén co propio alcalde, porque precisamente se estamos a falar dunha figura con amplo recoñecemento social, entendo que isto non debería ser un simple acordo plenario, sino que habería que abrir un procedimento social no que todas as asociacións de Ribadavia, asociacións de fora de Ribadavia, xente dun teatro, incluso particulares, poidan presentar adhesións para, de algún xeito, digamos que dignificar máis se cabe a homenaxe que se quere facer, con xa non só un simple acordo político, sino precisamente un acordo refrendado pola sociedade a través de adhesións particulares, de asociacións e demais, que eu entendo que para acordos deste tipo debería ser o procedimento a seguir. Entonces, nos, xa digo, nos gustaría, eu planteaba mañá, eu a ser moi claro, planteaba incluso a posibilidade de deixar esta cuestión en riba da mesa para non debatir, sino precisamente iniciar un procedimento que, como se ten feito con outras figuras en Ribadavia, un equivalente de un expediente de honra, para precisamente, pois, a través de adhesións de diferentes colectivos e da propia cidadanía, tomar este acordo respaldado de xeito claro para a cidadanía, non simplemente como unha moción plena. Eu creo que eso pode valer para dignificar ainda máis se cabe o que queremos facer, que dignificar a figura do propio Rubén. En ese sentido, a nos gustaríanos que se iniciase ese procedimento de tomar este acordo por esta outra vía, por a vía que nos entendemos a vía que ven de algún xeito poñer en valor verdadeiramente o que é a figura de calquera persona que se quere homenaxear, que é a través da constatación e da adhesión da propia cidadanía. Por lo tanto, xa digo, eu non sei cal é o camiño, nos desde logo non gustaría que isto se fixese si simplemente o que vamos a facer é votar unha moción e tomar o acordo, a nosa posición vai a ser a abstención, pero dende logo o que nos si pediríamos e si queremos que se faga e entendemos que sería a mellor fórmula de levar a cabo este acordo é a través dun proceso similar a un expediente de honra no que se puderan recoller as aportacións a declaración da sociedade civil. Estou seguro, é certo, que no mundo do teatro recibiríamos adhesións de moitísimas partes de Galicia, non só de Ribadavia. Dende logo, creo que si queremos facer isto, a propia figura de Rubén merece que falamos ben. A forma de facelo ben para nós. Muy bien. ¿Queréis algún turno a mayores? Eu simplemente, se me permites, que cando fixe referencia, pois, a outros personajes, neste caso, pois, se me gustaría, se pode comentar o de Abrente, porque eu recordo que foron os comenzos de esa actividade sociocultural, sendo moi menor, pois a maioría non a feras, e recordo esa inquietud social que incluso os profesionales foi a raíz aí onde surxiu a figura de Rubén. Entonces, eu estaría de acordo tamén en implementar que fose a Abrente Rubén. Nada máis, moitas gracias. Muy bien. ¿Algún quere intervir máis? No, eu teño presentado unha emenda, Por eso, eu vou... Vamos a ver, por parte nosa, que somos o grupo proponente, a emenda nos parece ben. Outra cousa que non
temos o mecanismo de nomear. Si é Rubén García Brente ou si é Brente Rubén García, bueno, podemos consensuar. A nós que importa, sobre todo, nos importaba como grupo, era que se recoñecera a labor, tanto, porque unha cousa vai unida a outra, por lo tanto, eu creo que a Brente vai unida a Rubén e a Rubén vai unida a él, por lo tanto, eso non o vemos como un problema, será unha cuestión a decidir. Creo que tamén, como se ten feito en outras ocasións, tamén de falar ca familia, creo que así se debe de facer, nós o fixemos, entendemos que non vai haber problema por parte deles, buscar a mellor fórmula desa placa que nome a figura de Rubén, lle de nome ao auditorio, e aparte nome a Brente, que tamén é verdade, que fixeron unha labor importantísima que ninguén se escapa. Con respecto ao que decía Xacobbe, eu creo, se buscamos unanimidade, digo por propoñer, eu vendo que vamos a aceptar o que dice o Partido Popular, porque unha cousa non ten por que non ir unida a outra, eu creo que podemos tomar o acordo plenario, se estamos de acordo no espírito, podemos abrir ese expediente de adhesións, ou como lle queiramos chamar, porque noutras cuestións non o fixemos, e esta é unha forma de facelo moito millor, e, por lo tanto, lle proporía ao BNG que se unira a esa proposta que tamén temos como grupo de consensuar todas estas cuestións e facela por unanimidade, que creo que ben o merece. Se vos parece ben. Unha aclaración. Agradezco ademais a recepción da emenda, polo que entendí na intervención agora, pero unha concreción e aclaración, dicir, non, a miña emenda ou a nosa emenda non ten que ver con poñer dúas placas e dúas... Non, xa, está entendido. Digo que hai que ver a leyenda ou como queiramos chamar, ou como queiramos... A orde non altera o produto para mí, neste caso, desde logo. O que sigue sendo o nome sería Rubén García Brente ou a Brente Rubén García Brente, ou a decir a orde. Nomear, pois, outra cousa que podamos chegar a un acordo. A denominación do auditorio. Eu non teño ningún problema. Por eso digo, agradando un acordo como esencial, pois creo que, se nos parece ben, Eu, por a nosa parte, non hai problema. O que manifestaba é que quería que o que se escribía na moción viña de un proceso de visión, o que tiña unha relevancia máis importante, que estamos llegando o nome ao que para nós é un símbolo, que é o Auditorio Castelo, polo que simboliza, o que simbolizou a mí, xa non só para Ribadavia, senón para a historia do teatro galego e para a historia do noso país, por lo cual eu entendía con esa necesidade, de facer o evento en conxunto, porque é certo que Rubén xoga un papel fundamental para que a mí chegue a onde está hoxe, pero eso ven de un proceso a maiores previo a Rubén que ten a súa importancia e que somos viales, sin eso non ten sentido o resto. Eu creo que se avanzamos cara a eso, cara o reconhecemento de todo o movimento, somos primeiro en votar sobre Rubén. pois o recoñecemento se fará, e máis, terá que decir o noso secretario como se abre ese expediente de honra, pode ser, non sei como denominar, non? Hay un reglamento de una casa que yo no sé si encaja en uno de los cosas que queremos estar diciendo, estoy diciendo que no. A proposta, que por eso volvo a acordar, evidentemente falaba dunha especie de regulamento, o sea, seguir unha especie de procedimento similar, como evidentemente non se asusta, tería que ser un expediente ad hoc para o caso concreto que elaboremos, pero creo que se pode tomar como modelo o regulamento independientemente de que o tratamento despois non é o idéntico ao tratamento que se dá porque é un expediente de honra, sino que aquí simplemente para nomear unha administración municipal, pero entendemos que o procedimento, ademais é unha cuestión que eu quero deixar clara, que entendemos que isto nos permite de algún xeito dignificar máis se cabe a figura do propio homenaxeado, que é unha cuestión, eu entendo que, por eso digo que nós, ante o que é unha moción, unha acordo como moción destas características, nos temos que abster porque non o entendemos convite, nos entendemos que o que hai que facer é iniciar ese procedimento e despois ratificar
ficar no pleno o acordado a través dese concedimento. Nós creemos que ese ten que ser o camiño, porque ademais a propia figura de Rubén neste caso merece unha de amplio espectro e referendado por toda a sociedade. Por eso esa é a nosa posibilidad. Eu, para sumar a todos os grupos, o que invito é a que se redacte un punto cuarto no que o Partido Popular o que propón que se tome como acordo, que ese acordo se lle faga chegar a todos aqueles que queiran adherirse, que teñan a capacidade de adherirse, podemos recoller esa proposta, e creo que a proposta que fai o Partido Popular pues quedaría ben delimitada a propia opción. Pero fago como proposta do grupo que propón, de añadir ese punto. Unha simple cuestión lógico, xa digo, que non me gusta facer debate desto porque creo que non Eu digo de añadir. lógico para nós, por eso propuña mañana era non votar a moción, sino iniciar ese procedimento e despois presentarlo no pleno. Ese era o que nos entendemos como lógico por unha razón moi sinxela, porque o idóneo para non ter sentido solicitar adhesión a un acordo que xa está tomado. O ideal é que o acordo parta dende a propia ciudadanía e se reprende no pleno. Esa é a nosa posición, pero non temos ningún... Si se quere votar a moción, a nosotros... Nos vamos a proponer a votación da moción con esa incorporación do punto número 4, entendo que o primeiro pues, tamén, e así o faremos. Entón, añadimos ese punto número 4. A emenda a recollemos, a proposta do delegado tamén a recollemos, pero tamén a recollemos. Nós non temos problema en nós propoñémoslo para un pouco o que decíamos, como non temos a mellor un regulamento específico para eso, pues para que queres. Nos vamos a propoñer a votación. Bueno, para aclarar y que la cosa... Hay que votar la enmienda. Damos por supuesto que la enmienda hay que votar por separado. Nos da igual porque a nosa posición vai ser a mesma como se enmenda, nos en todo momento, se vota a moción, vamos a hacernos. Vamos a votar a enmienda. Vou votar pola opción de Vamos a... Popular, eu creo que é razonable primeiro abrir o expediente e logo votar o conxunto da ordenanza. Pero bueno, iso é unha cuestión. Pero bueno, son cuestións de forma. É unha cuestión de forma, non de forma. No, Claro, que lle Pero bueno, no viene para concretar si es así sobre... Vamos a ver, entonces, las propuestas de acuerdo, independientemente de la exposición de motivos, claro, que realmente lo que se de acuerdo son la propuesta de acuerdo sería, punto 1, que el Auditorio do Castelo pasa a denominarse Auditorio Rubén García-Abrente, que se proceda a colocación dunha placa co seu nome, reconhecimento o seu traballo, evidentemente a placa se Rubén García-Abrente, e que se proceda a señalización de todo o nome Rubén García-Abrente. Ao seu traballo e ao colectivo a ver. Vale. Sería... Bien. Y habría un punto 4, ¿no? Que Yo es... sí puedo hablar. Sí, Bueno, aparte de que fui la persona que trató directamente con la familia y creo que lo que creo que si vamos a hacer lo que dice el médico, que no estoy entendiendo o no, me parece lo más razonable hablar primero con ellos, pues si están de acuerdo y si están de acuerdo en añadir la enmienda, en este caso no. Entonces habla que estamos hablando sobre... la dejamos, que se hable con no vaya a ser que tomamos un acordo tamén, que a mellor non lle satisfaz a Están de acuerdo lo que sea. Non tengo todo yo, pero que hablar Nós como grupo, pois temos a nosa prescripción e as necesitamos, pero lógicamente tampouco temos os votos necesarios, nin tampouco queremos que sexa por unanimidade. E se é así, pois o traemos por unanimidade e cando sexa por nos próximos plenos esa despois de haber falado de consensual. Non creo que ademais teña que haber debate sobre eso. Tiene la propuesta, entonces eso
queda sobre a mesa, fálase con as partes. Ben, neste caso pasamos ao punto 13, que é moción do Grupo Municipal de Brega para demandar maior peso en Rivadavia para Rosalía de Castro. Nesto se direi nesto de digo, no, a modo de broma. Pero que leo os acordos. Nada, Que leo os acordos. Primeiro acordo que se declara el 24 de febrero como Día de Rosalía de Castro no Concello de Rivadavia. O segundo, se propone desenvolver actividades alrededor da súa figura en Rivadavia. E o terceiro, se difunde e contribuir a exaltación da súa obra literaria e a súa importancia para o povo galego. Seguido, sometes a votación da extensión de moción obtenido o seguinte resultado, que aprobada por unanimidade. Seguido, sometes a votación ordinaria do resultado, que o seguinte resultado. Votos a denegar, con participación de Río Fuego. Se pasa para opinión, como do PSOE, PP, compromiso con Galicia, con estos aspectos. Por conseguinte, con a ley, fica encaminada por a lei. Nada, a ver, como supone que sabedes todos, o 2017 conmemorase o 80 aniversario do nacemento de Rosalía de Castro. Estamos a falar dunha das figuras máis importantes da literatura galega, porque simbolizou o rexurdimento do idioma galego, o comezo a escribir na nosa lingua e aparte que comezou a vivir tamén dese traballo, non? De escribir en lingua galega, comezou a dignificada. É unha escritora recoñecida internacionalmente, das máis coñecidas a nivel internacional, tanto no panorama do Estado como no panorama do noso país. Unha figura da que se fixo moitos estudos, que ten moita significación e aparte ten concretamente dous poemas que fan referencia a nosa contorna, a nosa forma de vida que é a produción de viño, e eu creo que é necesario recoñecer o mérito que ten, aparte neste 120 aniversario, xa digo, máis cando lle recoñecen empresas de transporte aéreo e non lle recoñecemos no país, pois a verdade é que non ten moito sentido. E é unha, digamos, unha función dos gobernos municipais de difundir a cultura, e Rosalía engloba moita parte da nosa cultura, basicamente porque fai un retrato da súa poesía da situación dos galegos e galegas naquela época e describe perfectamente a sociedade galega, con o cual creo que os argumentos son moi claros e solicito o voto a favor de todos os grupos. Muy bien, gracias. Bueno, o noso grupo, en principio, con alguna divergencia de opinión ou de criterio, vai votar a favor, porque nunca está en duda que é unha justa, pero quizás o resurgimento foi o seu obra, a non día. Foi que naxou aquela de se volver a súa... No, simplemente que decía que mañá podríamos traer a Raquel, outro escritor. O reconhecimento a los solteros que foron os que mantuveron a tradición moral, porque é caro e amigo. Pero con todo isto digo-lle que si reconozco a figura de Rosalía, que por a nosa parte que llevamos a favor. Gracias. Brais, Blanco. Vou intentar tamén ser breve, en la que creo que estamos siendo bastante nesa presa do que pensaba. Sí. O sea que, bueno, bueno, non só se anunciou que vai a votar a favor, que vai a votar a favor por moitas cousas. Fundamentalmente porque Rosalía é máis que unha escritora estándar, que para o noso grupo é un símbolo nacional de Galicia. E todas as literaturas e todos os povos do mundo teñen un poeta ou un escritor da patria ou do povo. No caso galego non é indubidable, que é Rosalía. E Rosalía por moitas cousas. Rosalía pola época na que nace, Rosalía pola época na que fai esa ruptura da súa xeración. Rosalía porque é muller, porque é feminista. E Rosalía porque reivindica a lingua do povo, non a das entes, que daquela xa era castellana e eran alleas a Galicia.
Rosalía, porque a día de hoxe, afortunadamente, neste país chamado Galicia, do cal nos hallamos as cousas propias, Rosalía está aceptada socialmente como símbolo nacional. A prova é, entre outras cousas, o nome aprobado por unanimidade de todos os grupos do aeroporto de Santiago de Compostela, e a prova é a propia camiseta cultural, a propia é que empresas do hotel manejan a súa cara, a propia é mesmo que aquel colexio sabe perfectamente cales son as obras de Rosalía. Bueno, se me permite unha broma, excepto o presidente da Xunta, que naquel día non estivo moi atinado, pero fora de brincadeiras, Rosalía eu creo que o merece. A data, ademais a moción entra moi concretamente na data, unha data que aquí, si o día de mañán outros que tamén nos hai afortunadamente neste país, temos outros escritores e outros autores que tamén merecen ese reconocimiento, que quiero esa, hai datas, hai 365 días, hai anos incluso que hai 366 para cubrir de días de honra aos nosos autores e a nosos escritores nacionais. Sin máis, o noso grupo apoia esta proposta. Ben, como les teño que decir, simplemente votaremos a favor. O único que eu creo que tamén unha cuestión así, a nivel procedimental, porque como día de mañán quizáis un acordo plenario hoxe, pois está ben que tomemos todo demais, pero o mellor por unha cuestión de funcionamento para outra ocasión, pois ao mellor presentar unha solicitud O máis de data, a moción, No, que, a ver, que non vamos a votar por simplemente que eu comprendo que ao mellor si non estaba nada programado e de repente pues, non día novamente, comprendo tamén a vida simplemente pues, facer esa reflexión para outra efeméride destas características, pois ao mellor dada a pergunta temporal, pois igual en lugar de ter que tomar un plenario facer unha solicitude ou para tratarlo, pero nada, nos vamos a votar. Moi ben. Ben, o noso voto tamén vai ser favorable. Bueno, por diferentes motivos que se expresaron aquí no pleno, coincidimos con o portavoz do Partido Popular, o tema de un acto para mañá moi sólido, que sea un pouco. Bueno, pues aquí non hai a poner ningún poema, segura que agradecemos, pero bueno, vamos a votar a unha cuestión que eu creo que tamén ten en si mesmo un simbolismo, non? O día antes da celebración da data, aquí na moción que se está solicitando é que se desenvolvan actividades sobre a figura non significa que se desenvolvan mañá. Quer dizer, temos hai moitos días no ano, como ten que explicar, nos que se poden desenvolver actos sobre a figura de Rosalía, aparte é unha figura atemporal e que non ten por que circunscribila nunha data concreta, pode se desenvolver máis acto. Así podemos debater co concelleiro de compromiso por Galicia e facelo ver que o papel de Carmen Zumbría solo foi bastón na múltiple rede que xerou a propia Rosalía como un personaxe moi altos. Sí, neste caso tamén. Son personaxes moi interesantes da cultura europea daquela altura. Eu, cando decía de broma, que iba a estar na broma, decía por o título, porque non había visto que exactamente que era para demandar maior responsabilidade para non salir de Castro. Nós os tres estamos completamente de acordo con que vimos en primer calle a salir de Castro. Por eso, por aquí. Os concelleiros que hai aquí. De todos os xeitos, a nós nos parece ben, como grupo, vamos a votar a favor, se dixo Javier, o que sí, que decía o portavoz do PP, mañá intentaremos facer algo a través da página web, como decía Javier. Entón entendo que queda aprobada por unanimidade tamén dos grupos. E agora pasamos ao punto número 14, que
é moción do Grupo Municipal da Agrupación de Electores Ribeiro en Común para a mellora do servicio de auga e abastecemento do Concello de Ribadavia a través da munición e xestión directa. En este caso, o señor secretario que debe ese acordo. O primeiro acordo é que o Concello inicia un proceso de remunicipalización do servicio de auga e saneamiento municipal, proceso que debe rematar no 30 de xulio de 2017, dentro da que se prorrogará a concesión de auga de Ribadavia entre a Acualia e FCC de acordo con a normativa vigente. O Concello emite unha nova prórroga de concesión de auga de Ribadavia en favor del FCC Acualia, hasta que esta vez sería de 6 anos, no caso en que non se diciendo o modelo de sesión municipal de agua e abastecemento antes do 30 de setembro de 2017, que se garanta a transición dun modelo privado público a través da subrogación ao Concello dos Traballadores de Ribadavia ligados á Acualia FCC asegurándonos a continuidade do servicio, sempre de acordo con a normativa vigente. De seguir sometes a votación a presente moción e non se presenta resultado. Fica aprobado por unanimidade. De seguir sometes a votación ordinaria para o resultado non se presenta resultado. Votación 2. Votación de elector que en común e negar. Que será para o pleno no momento de seu objeto. Compromiso para este Concello. Conseguinte por Madrid que determinar favorablemente. Muy bien. Gracias, señor de Común. Sí, muchas gracias. Ben, de novo, creo que a redacción da propia moción é suficientemente clara, non? Foi unha exposición de motivos, recordando a data, esa a veces parte histórica, do 30 de xulio, do ano 1995, no cal o Concello formaliza a concesión administrativa da xestión integrada do servicio de auga municipal e tamén da abastecemento, así como o saneamento e mantemento da estación depuradora de aguas residuais naquela altura coa empresa técnica de depuración xa TEDESA. Empresa actualmente adquirida no seu día por Acualia e esta a súa vez por a multinacional FCC. En xulio de 2016 este pleno decide conceder unha prórroga xa que esta concesión chegaba ao seu fin. Quero recordar que foron os grupos de Partido Socialista, Partido Popular e Compromiso por Galicia, no que se le conceda, decía aquela resolución, unha prórroga de un ano, prórroga que acaba en xulio, o 30 de xulio tamén de 2017, e que esta resolución poñía de manifesto, e así o recollía, que unha vez rematada esta segunda prórroga, é dicir, a de 2017, empezaba a entrar en vigor unha prórroga, esta vez de 6 anos, non? Un máximo de 6 anos. Ben, a premura, e sendo conscientes de que este iba a ser un pleno denso, este grupo decide, podría forzando un pouco a paciencia dos concelleiros e do público que nos atende, introducir tamén esta moción, porque entendemos que o plazo corre. Entendemos que xa fai casi moitos meses, casi un ano, a decir, en xunio de 2016, o acordo que falado nesta corporación era poñerse a consensuar entre os grupos unha nova convocatoria, unha nova resolución desta concesión. A realidade é que este traballo está sin facer, e este traballo e este acordo aprobado no seu día neste pleno non se lles achegou ou non se nos trasladou aos diferentes grupos da corporación. Ben, a proposta deste grupo de Ribeiro en Común, ademais de parar a prórroga automática de 6 anos, pide e propón que este Concello recupere este servicio, recupere as súas funcións, recupere a autoridade, recupere os designios dos servicios de saneamento e de agua municipais e pasemos, repito, directamente a xestionar o que para nós non é un acto de consumo, sino que é un ben elemental e mesmo é un dereito que este Concello debería recuperar e quitarlos, e digo así, literalmente quitarlo a empresa FCC e a outras que tamén poderían optar a este concurso. Ben, a premisa básica é que, evidentemente, en calquer concesión, en calquer xestión de servicios, estas empresas viven desto e viven moi ben, tanto
titulares, os seus directivos, digo moi ben, non tanto así os seus traballadores, recordarlo. Agora ben, o que para nós é esencial é que o que se suele chamar máximo beneficio empresarial, é dicir, o que gañan todos os anos prestando servicios que debería, desde o punto de vista do noso grupo, prestar este Concello, eso reverte nas súas arcas, no seu dinheiro, no seu benestar, non nos cidadáns, ni tan siquiera nos dos seus propios traballadores. Nos entendemos que temos que seguir a estela de outros concellos que están levando a cabo este proceso de municipalización. E este proceso o levan tamén similares ao da cidade, non o levan só cidades. Hai moitas formas de xestión directa. Nas cidades, e o digo polo tamaño, mesmo optan por unha empresa pública. Ben, non estou desbotando iso, pero tampouco estou proponendo. Creo que Ribadavia e o tamaño deste Concello deberíamos gestionar, neste caso o goberno, os responsables cidadáns deberían gestionar este servicio que para mí é elemental. E ademais se atopa nunha situación de un contrato precario para o Concello, porque é un contrato obsoleto. Quero recordar, vamos a falar do 30 de xulho do ano 1995. Non quero valorar se esa decisión foi boa ou mala. Non quero valorar mesmo se se beneficiou en certas inversións e en certos servicios. O que quero valorar é que no momento actual, no ano 2017, a decisión agora mesmo non ser precaria desde o meu punto de vista, desde o noso punto de vista, e sobre todo non beneficia nada, porque agora mesmo o Concello de Ribadavia ten unha posición desde o noso punto de vista de forza negociadora, porque estamos a falar de máis de 300.000 euros ao ano que podemos poner en riba da mesa e calquera empresa do mundo, do Estado español e de Galicia, que estarían encantados de gestionar ese recurso, porque isto é o día a día destas empresas que están a busca de máis que gestionar, de máis datos que ter, de máis casas nas que entrar, non? E desde o noso punto de vista, estes 300.000 euros alemães, e partindo, por suposto, da premisa que debería gestionarse de maneira autónoma e independente do resto das partidas do Concello, sin mesturar, pero ao mesmo tempo tamén repercutiría en beneficio da liquidez e tamén da capacidade de inversión deste Concello, porque teríamos aí 300.000 euros nosos, evidentemente destinados a isto, pero non é o mismo, todos o sabemos, verdad? Podemos adiantar porque sabemos que van a entrar. Isto é, xa o digo, como, bueno, o Concello de Pamela sabe o mellor camín, e xa leva moitos anos, en tal caso debería aprender non me dá beneficio, non o pretendo, pero así me trasladan compañeros de outras corporacións que isto tamén nos beneficia neste sentido. Despois tamén habría que recordar que o servicio da Aqualia tamén muitas veces está subcontratando cousas, e que está subcontratando todos os días. Pero recordar, ainda que non estou buscando ninguna sospeita sobre ninguén, ninguna empresa productiva, pero tamén aparecen en expedientes de operacións anticorrupción, por exemplo, na operación Patos, donde se demostra que en estacións depuradoras a empresa Aqualia subcontrata a outras empresas e estas outras empresas, non a empresa Aqualia, isto que quede claro, por menos aí non o de expediente, outras empresas inflan a factura, é dicir que están roubando a Aqualia, pero a Aqualia non perde o diñeiro. A Aqualia despois que pasa a factura aos concellos correspondentes, é dicir, aos cidadáns. Outro elemento máis para que sexamos nós, os representantes dos cidadáns, que supervisemos o control directo de algo tan importante que estamos a falar de 300.000 euros no orzamento municipal en unha parte importante desde o noso punto de vista, non? Ben, sin máis, as propostas son claras, que o Concello comece o proceso de remunicipalización dos servicios. Creo que hai tempo aquí a xullo, sin lugar a dúbidas. Queremos ademais que se evita a toda costa, pola vía que sea, quizáis os outros grupos e o propio goberno prefire outras
esa nova prórroga de 6 anos, porque no peor dos casos, e non é o modelo que detende este grupo, no peor dos casos, un novo concurso poñería e actualizaría as necesidades no pliego que existe este concello, que evidentemente non tiene. E por último, para garantir a remunicipalización, para nós é crucial que haxa unha transición correcta, e esta a mellor forma de garantir esta transición correcta é subrogando traballadores que non son os directivos de FCC, non son os de FCC, ni tan siquiera son os subdirectores de FCC, os cargos intermedios. Son os traballadores os que están todos os días ao pé do cañón que controlan perfectamente o sistema de saneamento e de suministro de agua, que controlan o servicio. E nese sentido, quero recordar, algúns mesmos xa formaron parte deste concello antes de pasar a Teresa, estes traballadores de Acuarios que están facendo o traballo en Rivadavia pasen a ser persoas do concello, sempre cando evidentemente se remunicipalice e se faga unha gestión directa dos servicios. Bueno, espero que por agora de todo o que me decir. Muchas gracias. Muy bien, gracias. Manuel. Muy ben. Pois ao principio, dada a complexidade do servicio en sí, a miña cuestión vai ser a abstención. Incluso ao goberno e os portavoces a sentarse, como ademais, para tratar de chegar a un acordo beneficioso, sobre todo, como sempre, para os vecinos, pero dada a complexidade do servicio, como dispensable que era a cuestión do suministro, a cuestión de tal, creo que deberíamos sentarnos, como xa se fixo alguna vez, a buscar unha solución á caída sin tampouco desbotar a proposta do portavoz de Recon. Pero en principio a miña posición vai ser a Bueno, pues como sabe, creo que todo el horario, como bloque partidario da municipalización do servizo de agua, é algo que vimos solicitando desde fai tempo, pero agora topámonos con a estructura lógica, claro, que a municipalización da agua, pero o que nos topamos agora é que se deixa correr este prazo, nin siquiera temos a capacidade de sacar a concurso e de renovar o documento que temos pues, desde o ano 95, non? É dicir, eu creo que cando menos a necesidade de actualizalo xa é un motivo suficiente como para a impedir deixar pasar este ano que se convirte en 6, porque estamos regalando a empresa 6 anos maravillosos con uns requisitos do ano 95. Quero dicir, hombre, despois falamos se o servizo da agua ten capacidade o Concello de xestionalo, se é beneficioso para o Concello ou se non, con criterios do 95, beneficioso debe ser. Porque, hombre, el capitalismo justo recorre y se impone, pero creo que normalmente a empresas lo que les gusta es ganar cartos y perderlos non les gusta, así é moi simple para menos, non? Entón, cando unha empresa busca un concurso de xestión de aguas nun concello é porque cando menos le sacará beneficio. E se todos son deficientes, creo que entón, aquí as cousas que están sobre a mesa son sinxelas e é imposible non, ou polo menos para o meu grupo é imposible non aprobar esta moción, non? Por un lado temos a necesidade de municipalizar o servizo e polo outro a necesidade de evitar que se vaya 6 anos a concesión, por lo cual a argumentación é clara e o voto é favorable. Ben, bueno, pues vamos a ver, como se dice na propia exposición de motivos da moción, xa nos amosamos en contra da municipalización do servizo. Evidentemente, a argumentación a este respecto
é por unha cuestión de modelo público-privado, non é simplemente por esa cuestión, sino que nos entendemos que estamos a falar dun servizo esencial e temos serias dúbidas de que un concello como o de Ribadavia teña capacidade para prestar o servizo coa mesma solvencia técnica que pode facer unha empresa experimentada e con capacidade para desde o noso punto de vista dar este servizo con garantía de que o servizo sexa de calidade para a cidadanía. É unha cuestión que sempre tivemos clara, de feito, cando se nos trasladou aquel análisis feito por unha consultora sobre o funcionamento do servizo, e que non estamos a falar xa simplemente do propio servizo, sino que son tamén, como ben dicía Brais, a propia empresa. En moitas ocasións hai servicios que se ten que ver obligados a subcontratar. Evidentemente, non é o mismo o prezo que pode acarar un servizo determinado o Concello de Ribadavia pedindo a xeito individual, por exemplo, que se lle faga un análisis das condicións de salubridade do punto de captación, que o mesmo que pode facer, o mesmo prezo que pode conseguir por ese mesmo análisis unha empresa que ao mesmo tempo pois se encarga 5 centros, por poñer un número. É dicir, unha cuestión de economías de escala que nos entendemos que benefician económicamente do Concello e que ten unha capacidade a propia empresa para prestar o servicio con unha solvencia técnica e cunha mellora económica do que pode facer o Concello. É a nosa percepción, manifestámoslo no seu día e seguimos na mesma postura. Agora ben, se hai unha cuestión con que estou de acordo, e creo que tamén todos temos manifestado neste pleno o noso acordo neste presto, que o que sí pode ser positivo para o Concello é mellorar o prego de prescripcións técnicas e sacar un novo concurso público con ese prego mellorado e adaptado ás condicións actuais. Pero, desde logo, xa digo, para este grupo o modelo da remunicipalización non é un modelo polo que tendemos o Concello de Ribadavia. Por tanto, votarnos en contra. Gracias. Ben, aquí se esgrimiron diferentes argumentos, tanto por los diferentes grupos nos cales nos compartimos como. Vamos a ver, en primer lugar, o noso grupo, o día de hoxe, ve e viu, non sei no seu momento que pasou aquí nesta plenaria, pero o día de hoxe viu positivo pois a privatización do servicio. Calquer cidadano de edad media pode recordar como estaba o servicio naquele momento e como está hoxe. É dicir, naquele momento había uns cortes no verão pois prácticamente tremendos. Era habitual, sobre todo nos pobos, nos núcleos rurais, que cada vecino tuvera que ter un pozo e un motor. Que prácticamente pasábamos a mitad do verão sin agua. Eso está claro que, por lo tanto, pois, o noso apoio ao día de hoxe, non sei o que o meu grupo votou no seu momento, pero o día de hoxe, pois, o noso punto de vista foi positivo cara a esa privatización. É verdad que o transcurso dos anos, dos exercicios, pois, a inversión pública que se fixo en Ribadavia foi importantísima. Por os diferentes grupos que pasaron por esta corporación. Por lo tanto, como ben dicías ti, Brais, hoxe estamos en posición de forza, o sabemos. Estamos nunha posición de forza que vais dar esa forza a favor dos veciños e a favor deste concello. Eso temos clarísimo. Pero tamén se reuniu aquí, e é un tema moi importante, que hoxe a auga é un ben básico, efectivamente, e ao mesmo tempo é un produto sanitario. Coas cousas de comer dicen por aí que non debemos xogar. Hoxe por hoxe, eu vexo ao Concello, hoxe por hoxe, non quero dicir que se articulen argumentos para decir, argumentos non, servicios para os controles de marcha. Hoxe cada vez o control sanitario, o medioambiental, está máis presente neste tipo de servicios. Analíticas, bueno, pois, controles preventivos. Non é que outro día vimos pero efectivamente, eso está aí presente. Temos claro que o beneficio que ten o seu Concello nada ten que ver co que é dicir, nada ten que ver co que temos que ter. Eso temoslo clarísimo. Esa famosa fórmula polinómica, pois, baixo o punto de vista, baixo o noso grupo, ten que salir da negociación. Por lo tanto, dicía o
Partido Popular que temos que mellorar o prego. E aí estamos de acordo, que temos que mellorar o prego e as condicións. Hai outro tema fundamental que a este grupo lle doi a cabeza ano tras ano e verán que é garantizar o servicio de abastecemento de auga. Hai exercicios, hai veraos que realmente nos salvamos por si durante un día ou dous chove. E iso temos que sacar da nosa presión, bueno, da nosa presión como gobernantes, sea quen estea con este concepto. Por lo tanto, que estamos nunha posición negociadora e de presión, o sabemos. O que temos que ter claro é que o servicio ten que mellorar. A mellorar cara garantir ese propio servicio e, sobre todo, cara a recaudación municipal. Non nos vamos deixar pasar eses 6 anos, ou lo garantizamos. Estamos estudiando deso. A máis tardar nun ano e algo, este problema ten que ter unha solución. Chámese A, chámese B, chámese C. Pero este grupo de goberno está en disposición de solucionar este tema. E non, podemos sacar a cabeza que non vamos a levantar eses 6 anos. Non sería bo para o Concello, ni sería bo para a empresa, que pode continuar ou non pode continuar. Por lo tanto, o noso grupo está traballando, está lendo ese estudio que realmente non é tan favorecedor como nos queríamos, porque efectivamente os custos que lle o Concello, como se falaba aquí, de externalización de servicios, ou pode ser o de Trainaxa, cando vai limpiar as bases, ou como pode ser outros, que se escapan as miñas competencias, pois seguramente a este Concello lle pasarían unhas tarifas interesantes. Non sei se está na operación PAM, non sei. O que está claro é que a Coalla con nós non ten ningún problema, igual que tuvo a empresa concesionaria que está en Ourense, que tuvo que cambiar o nome. Eso foi outra magnitude, e nos aquí, de momento, está con nós, que nos con eles, estamos en realizar funcionamiento administrativo, sin ningún tipo de problema. E, bueno, eu penso que, non sei se vou pasar un grupo ou que vaya, pero nós aquí, desde logo, non temos ningún inconveniente. Por lo tanto, non esgotamos a posibilidade, pero hoxe por hoxe o Concello non ten a capacidade de asumir un servicio tan básico. Nós entendemos que o procedimento temos que sacar o concurso, e se non nos satisface o resultado dese concurso, sempre temos a capacidade de dejar as federacións municipales de optar por esa vía. Pero o noso grupo, o día de hoxe, está nesa discusión. Estando de acordo con gran parte do prohibido na moción, o noso grupo vai se abster, porque entendemos que hai argumentacións positivas que remunden na mellora do que é o servicio da veciñanza, pero o tema da municipalización é un pouco complicado. Non quere dicir que cada futuro o mellor se non nos satisface ese concurso, que se note, pero a verdade é que o rendimento visto no estudio casi non compensa o esforzo que tens que fazer o Concello para ir hacia eles. Por lo tanto, xa repito, a noso voto vai ser a abstención. Nada máis. Tedes un segundo turno? Eu sí. Varias cousas. Primeiro, a empresa FCC non é unha empresa de saneamento xeral, unha empresa especializada en todo o que vive acá, dedicas a todo. Normalmente falla con administracións e normalmente, evidentemente, despois demostranse e salen a luz as portas giratorias. É dicir, non digo que fagan mellor que outras cuestións, digo que son empresas que se dedican a captar a concesión de administracións e de representantes políticos. Isto é así. Non é unha interpretación do meu grupo. Son datos objetivos. E outro dato objetivo é que eles non son especialistas, non naceron. FCC non naceu como empresa gestionadora de saneamento e de agua. Non. Evidentemente, a súa capacidade de inversión, a súa capacidade de fazer negocio, detecta o negocio e vai a por ele. E se non ten representantes políticos que o tal, non terían concesións públicas. Ahora ben, falaba o vocero do Partido Popular e decía
que, bueno, reconocía que estas empresas tamén subcontratan e que o Concello iba a estar obligado a subcontratar, pero con un pequeno problema, que os precios que pides a estas van a ser máis caros. Bueno, a solución é bastante máis fácil, que o seu partido político fomenta ali onde goberna que outros concellos e outras administracións xestionemos isto de maneira pública, porque así nos sería moi fácil mancomunar servicios, agrupar servicios e teríamos moi baixo, e así o demostran datos de outras administracións, porque aquí falamos de informes, pero teño tamén outros informes de outras administracións, volvo a decir, de tamaño similar, quizás un pouco máis maior, pero de tamaño similar ao de Ribadavia, e son que de Concello. Ben, respecto ao que di a valoración positiva da privatización, eu xa dixen que a iso non quero xogar. Agora ben, o que sí teño claro é que esta empresa, FCC, externaliza casi todo o que fai. Desde laboratorio, desde control de vertidos tamén, que comentaba o portavoz e responsable da limpeza de tubases, mesmo teñen chegado a subcontratar palas e maquinaria. É alucinante. Evidentemente, eso repercute no servicio. Evidentemente, quen paga non son eles, porque senón empresa que deixaría de ganar, e todos sabemos que FCC non deixa de ganar, en tal caso aumenta. Ben, o concelleiro, o portavoz do PSOE di que van a sacar no concurso. Ben, eu xa dixen, é mellor iso que seguir como estamos. Agora ben, a nosa proposta non é a do PSOE, non é seguir a privatización do servicio, é facela pública, porque nós creemos que ademais hai capacidade para facelo. O que semella que non cree na capacidade para xestionar isto é o propio goberno, o cal ainda me preocupa ainda máis, non? Porque se o propio goberno de Ribadavia dice que non ten capacidade para xestionar o servicio de agua, isto sí que é preocupante, por lo menos un problema de autoestima, desde o meu punto de vista, non quero descalificar, pero é o que semella, un problema de autoestima de xestionar máis servicios para Ribadavia que repercutan no benestar da gente. Creo que as posicións están suficientemente claras e, de novo, o noso grupo agradecer a que vayan a votar a favor, lamentar os que non van a votar a favor, en este caso el mismo que votar en contra, e, bueno, agardemos que cando menos o servicio e o sistema de saneamento de Ribadavia mellor por ben de todos. Gracias. Alguén sacou? Sí, eu non sei, bueno, non tiña pensado intervir, pero sí, pero na voz non me simplemente vou facer non sei se un alegato de defensa, pero eu, sinceramente, non entendo a versión que determinados grupos dicen pola iniciativa privada. Sinceramente, eu creo que a iniciativa privada é perfectamente legítima para desenrolar un modelo económico, un modelo de negocio ou un servicio, ou dar un servicio. Entendemos que é perfectamente legítimo. Por lo tanto, eu comprendo que hai diferencias de modelos, que a uns nos pode gustar máis un modelo, que a outros se pode gustar máis outro, pero, dende logo, que non comparto para nada é a demonización do privado, que se falaba de, neste caso estamos falando de empresa, bueno, todo matizable, evidentemente hai diferentes tipos de iniciativa privada, dende un autónomo ata unha gran empresa, como pode ser este caso. Pero, evidentemente, cando alguén monta un negocio, que sexa para dar un servizo, evidentemente, busca tamén vivir, xerar riqueza, xerar traballo, e eso, desde logo, o grupo non é ningún delito, nin é nada criticable, simplemente, pois, un modelo que pode gustar ou non, outros se gustaría que todos os servizos que a xeración de riqueza fose pública e controlar a riqueza dentro público, ben, é un modelo, nós, desde logo, non estamos de acordo con eso. Entendemos que si algo fai medrar a todos os niveles o individuo é a liberdade e a capacidade de ter iniciativa privada. Nese sentido, xa dito. Non quería facer este alegato, pero no fondo eu quero entender que nós defendemos unha teoría liberal, pero liberal no sentido de que a liberdade do individuo ten que verse tamén refrendada pola capacidade para levar adiante a iniciativa privada, e entendemos que a iniciativa privada é
cando menos tan legítima como a pública. Nada máis. Ben, simplemente decir unha cuestión. Vamos a ver, ningún de nós, penso eu, ten interés na porta giratoria para... No me decía así. Eso eu penso que la está disculpa si vamos a ver, o outro tema sí que vamos a ver, o goberno sí que ten capacidade, elevo demostrado e algúns dos que estamos aquí tomamos iniciativas no seu momento valientes e non nos arrugaron as barbas e se nos van a arrugar cando foi que tomamos cada minorar os servicios, sobre todo a prestación de servicios para os veciños de Ribadavia foi a retirada, pois, cando fixemos da mancomunidade, cando nos dicían que nos íbamos a durar 3 días se nos salíamos de aquí, e aquí estamos. O tempo diu-nos a razón, proba que os servicios foron incrementando e mellorando pois ano tras ano. Hoxe, simplemente vemos como a auga é un servicio máis, pero non é un servicio máis. É un servicio moi dedicado, onde estamos traballando con un produto que ten que estar no grifo dos cidadáns para consumo humano. Calquera error, calquera novatada, calquera tal, o responsable non pode salir moi caro. Iso é o que nos referimos nós. É dicir, se un día non recollemos un contenedor nun pobo, non pasa nada. Podemos ir ao día seguinte, o único que podemos recibir é un tirón de orellas, unha pequena bronca, pero que aquí un pequeno fallo de dosificación, pois o mellor poderes supor calquera que estemos aquí ir á cárcel. Por lo tanto, estamos falando de un tema moi delicado que o que nos leva sacado moito sono, porque digo que este portavoz inicialmente non lo descarto, pero hai que ser responsable, son partidario efectivamente da municipalización e así o dixen públicamente e non me retiro de palabra. Que somos personas, non somos profesionales do tema, temos que ver, temos que contrastar opinións e ver o que realmente é favorecedor para o Concello e sobre todo para os seus gobernantes e para os ciudadanos. Si realmente podemos obter unha millor recaudación a través do que era a fórmula polinómica, esa que a xo punto de vista queda obsoleta, mirar realmente onde o Concello teña que percibir unha cantidade por metro cúbico, aí, bueno, pois hai un debate o día doxe porque viña arrastrado da Quintero, será el metro cúbico facturado ou metro cúbico cobrado, aí onde temos que traballar todos. O Concello ten que garantir, pois como ten dicías Tibrais, podemos ter 300.000, pois eu non sei, son 150, non o sei, o que ten que estar claro é que ten que ter garantido uns ingresos a través do servicio. E nos encontraremos, e discutiremos e aí pelexaremos. O que está claro é que nós temos capacidades, pero temos responsabilidade. Ese é un tema que, máis alá do tema numérico, é un tema moi serio, porque estamos tratando pois, con un produto como é auga de consumo humano. Por lo tanto, eu penso que vamos a estar todos de acordo en defender os intereses millores para o Concello de Ribadavia. Eu penso que milloraremos sustancialmente pois, a capacidade de ingresos e, sobre todo, un tema que temos que mellorar pois, é unha nova castración para garantir os servicios públicos, os servicios nos deses críticos. Eso, vai ser o noso punto de vista, vai ser o noso gran traballo de nada máis. Moi ben, moitas gracias. Eu aquí quería facer Disculpa, eu podría facer antes de a súa última intervención, senón como mandar os portavoces para finalizar as intervencións dos portavoces antes de que paso a hacer. Unha breve intervención. Primeiro, a nova captación non la vai a hacer unha empresa privada, a captación vai ir ganando a administración seguramente, ou polo menos a autorización, pertinente para a pena. Isto non é arte de máis que veña unha empresa non é así. Segundo, un matices. Comentaba vostede o portavoz do goberno. Se algún día acontece un erro, corresponsable sería o concelleiro de turno. Na realidade isto será así. Si acontece a día de un erro, o
o último responsable do alcalde e do concelleiro. Non o vai a ser o propietario de FCC. Non, o que pasa que, evidentemente, hai máis confianza nunha empresa externa que no propio goberno. Iso que eu quería decir, porque parece que confía máis en que vai a cometer un erro o goberno que non a empresa FCC. Eu creo que non, e desde logo, para o concelleiro, supoño que será responsable de vostede, eu teño moita máis confianza, que eu decirlo públicamente, na súa bo facer que na empresa FCC. De verdade, non me digo a nivel de ironía. Ben, e xa para rematar, creo que as posicións moi breve, porque aquí os amantes da liberdade somos todos. Non digo pola intervención do portavoz do Partido Popular, pero quero facer unha pregunta e unha reflexión. Amancio Ortega, o creador de Inditex, crearía esta empresa Inditex sin nacer en Biafra? Creo que non. Ou sin nacer en Etiopía, ou sin nacer en todo o mundo. Creo que non sería que, por moi Amancio Ortega que sea, de crearlo. Se o crea tamén é porque existe aquí un estado de bienestar que lle dá igualdade a todos e tamén porque hai traballadores que traballan para ele antes de que se corra o resto do mundo, por supuesto. Por supuesto. Pero esa é outra fase da creación de unha empresa que Amancio Ortega, se non nace en Galicia, perdón, non nace en España e non vive en Galicia, non sería aquel de facer o que fixo. E non hai nada máis antagónico que a liberdade, unha relación contractual entre un traballador e un empresario. Iso é, desde logo, a miña punto de vista, que tamén o digo como amante da liberdade. Que vai a ver? Primeiro, facer un inciso. Se pode, sei o que digo, se pode, evidente, ademais, se pode nacer en Etiopía e seguramente crear unha cuestión semellante. Digo a modo de... Naquela altura, non, naquela altura, non. No, pero si ven para que... Bueno, perdón, referíame... Por eso estaba dicindo. Facelo ali, refería. Por eso estaba dicindo. Perdón, por eso decía. De todos os xeitos, non é esa cuestión a debatir. A cuestión a debatir é, primeiro, hai que aclarar varias cousas que non poden quedar, creo que teñen que quedar meridianamente claras. Que en sumo non se renove non significa que se renova 6 anos por parte da empresa. A renovación é ano a ano e, por lo tanto, non implica unha renovación directa de 6 anos, que ninguén se engane. Porque tamén temos que ser conscientes do que aprobamos e do que non aprobamos, porque igual non somos conscientes. Eso é o que significa. Significa que ano a ano podemos renovar hasta un máximo de 6. Ahora, pode explicar o señor secretario, tranquilamente. Por eso, temos, porque se dá a entender que parece ser que automáticamente son 6 anos. Eu creo que a xuño non chegaríamos, eso está, non hai discusión posible, o sea, non hai discusión que seríamos capaces, nin este concello con autoestima, nin outro, con menos autoestima. É inviable por moitas razóns, entre elas as razóns legais, porque tamén hai que recordar que o de subrogar traballadores habría hasta que capacidade teria o Concello de subrogar non os traballadores que enviamos no seu momento, sino os que tengan a maiores empresas que farían falta. Non é unha cuestión de non confiar en un mesmo. É cuestión de que hai que ter capacidade técnica para facer as cousas. O que decían aquí, tampouco é a mesma responsabilidade que este maus dunha empresa que este maus do propio Concello. Hai unha diferencia. A responsabilidade directa é unha cousa e a responsabilidade subsidiaria é outra. Moi distinta, moi distinta. Porque, desde logo, teño que reclamar en caso de que non sexa así. E se me teño que reclamar a mí mismo, mal vou ante un xuez. Cuidado, ademais, digo outra cousa. Eu apuntaba a Javier. Se alguén, que é o que estamos facendo, nós estamos, porque eso de que non se fai traballo non é certo. Pode negar, lle diría, consulte cos seus compañeros tamén os exercicios de traballo longo e de negociación que tivemos que facer aquí para desbloquear moitas cousas. E, por lo tanto, naquele momento tampouco se plantexou o modelo do público. Digo cando Vinegar tenía responsabilidade de goberno, porque era moi complicado facer eso mesmo. Non vou haber feito tamén. Porque tamén podes extinguir o
contrato no momento que non consideremos que non se está cumplindo. Pero o que facemos é, con responsabilidade, non estou dicindo que o BNG non fixera ben, olha, creo que coa responsabilidade que che fai estar no goberno, pois o BNG naquele momento sentou a negociar conjuntamente co Partido Socialista. Porque estamos falando de responsabilidades moi serias a hora de abordar un servicio moi serio. Por lo tanto, non estamos falando aquí dun modelo de xestión pública ou privada simplemente. Non. Porque eu teño clarísimo que a xestión pública no ámbito dos servicios sociais ten que ser pública. Nunca pasar unha empresa. Porque sí que podemos votar nós perfectamente. Porque é evidente que o fixemos. E o fixemos en un pouco tempo. Porque non hai a mesma responsabilidade desde o punto de vista de garantizar un servicio, como decía Javier, que ten moitas dificultades. E cando se está no goberno, se sabe, verdade? Por tanto, as cuestións hai que chamarle por o seu nome. Eu non, eso sí que coincido, non me gusta coincidir con o Partido Popular, pero é que non é ningún problema, pero digo, non é sinónimo de, porque a veces se dá a entender, de corrupción igual a empresa privada. Oye, corrupción igual a aqueles que son corruptos a que lle piden a esas empresas privadas que en vez de mellorar o servicio, como vamos pedir aquí, todos os concelleiros que estamos aquí, todos, e cando digo todos, me refiro a toda a corporación, realmente vamos a pedirle que mellore o servicio. Non vamos a pedirle que nos den nada maiores a ningún de nós, porque senón, algúns xa estaríamos negociando, porque sería mellor para nós. Entón, non falamos cuestións que non son certas. E despois, a mí me preocupa unha cuestión. Digo que eu decía Javier, eu estou disposto a que me demostren que se pode dar un servicio privado nun tamaño como o Concello, ou perdón, público, nun tamaño como o Concello de Ribadavia, rapidamente, con eficacia, con eficiencia e garantizando todo o que estamos a dar. Por eso emplazo o portavoz del Goberno Común que dixo que tiña informes de outros concellos que non nos faga chegar para que os sostenemos. Non, pero a mellor nos conhecemos para que non nos faga chegar a ver cal é ese modelo de xestión e a mellor somos capaces de chegar a algo similar. Pero por eso non podemos abordar unha cuestión. Nos seguimos dúas vías ben diferentes, para que se sepa tamén cal é o traballo, por eso Javier o estaba dicindo. Nos evidentemente estamos falando non solamente cunha empresa, porque esa é outra cousa, é que aquí hai un problema grave, que é, se lle pedimos a empresa o que nos ten que dar previamente, claro, esa empresa non vai a decir que son millores, se o queremos quitar a concurso, tenemos que falar con aquelas que non son esta empresa. Pero eso non significa, ollo, que tamén ten que quedar moi claro, que teñamos esta posición de forza, como estaba dicindo Javier, sí que é beneficioso para o Concello, ainda non tendo novo contrato. Explícome. Se van a facer unhas, todos sabedes, é público, se van a facer unhas novas beirarruas que non levan abastecemento, porque a cuantía non pode ser, e o vai facer a empresa, Sí, Brais, asegúreche que o vai facer a empresa, e vai pagar os materiais a empresa. É dicir, que tamén se pide para o público, non se pide para o privado. E tamén é certo, e coincido que se decía, é que a captación non a pode facer a empresa. Non, os permisos e todo o que conleva, non, obviamente, pero a captación se pode facer a empresa que sexa. Porque o que estou seguro, Brais, eso digo como alcalde, non é unha cuestión de tal, que non estamos capacitados económicamente para fazer unha nova captación. O Concello, digo, a día de hoxe non está, eso está claro. Si ven axudas públicas noutro sentido, que eso tamén é algo que estamos reclamando toda a vida. Tamén o canon da auga, podemos entrar nese momento. Tamén o canon da auga teria que servir para os concellos que para eso pagamos. E non é así. Eu tamén o reivindico desde fai moito tempo. Para os concellos sí que é. Sí, bueno, pero é así. Por eso que eu non creo neste, que se collan ben as minhas palabras, que queden claras, neste servicio concreto, creo que hai que ser moi cauteloso e hai que nin demonizar unha acción nin a outra, nin sobrevalorizar unha nin a outra. Eu creo que hai que ver, por eso nós non o temos o suficientemente claro, porque aínda, como decía Javier, aínda facendo un novo prego, non é fácil facer un novo prego, verdade?
Teremos que consultar con moita xente desde o ámbito público para garantizar que se fora privado tamén garantice o público. Non sei se me estou explicando, pero é así. Porque se lle consultamos a privada, non vai haber un emprego que beneficie sempre a empresa. Por eso tenemos que consultar con técnicos que sepan desto e que sepan moito para facer un prego en condicións se chega a ser o caso. Porque é moi complicado. E por eso digo, e por eso se están falando tamén con xente, que non vou poñer nombres, pero na Diputación hai técnicos vos, tamén digo, que coñecen moi ben cal é o ciclo e se está falando con eles desde o ámbito público. E por tanto que nos teñen que prestar un asesoramento que é unha das súas, desde logo, dende as súas cuestións que teñen que abordar para prestar os concellos. Por tanto, nós non estamos nin dicindo non rotundo unha cuestión, pero sí que temos claro que temos que camiñar por alguna senda. Nese sentido, pois o decía Javier, eu o digo claramente, salvo unha cuestión de que haxa aquí unha cuestión de debate política que vaya de outro senso, este grupo ten autoestima suficiente para intentar de que finalice a legislatura. Tamén quero dicir unha cousa clara, e que consta. Con máximo consenso posible dentro dos dous gobernos que podemos compartir ou non. Porque, non, xa sei que o teño, pero independientemente deso, Brais, o que sí digo con isto é que vostedes, si se chega a quitar un novo concurso para que opten empresas, supoño que querrán participar nese concurso para dotar desde o público da mellor capacidade de solvencia ao propio Concello. Os concelleiros. Se me falla a pregunta, podo responder. Non, pero digo, supoño que sí, que querrán participar. Eu tamén, se ese é o caso, que agardamos, por poñer unha hipótese, a 2018, eu pediría ao goberno que agarre as eleccións, porque o mellor novo goberno se pode... Pode ser estaría máis desestimado para facer este... Pode ser outra opción, que tampouco se descarta. Tamén pode ser outra opción ainda peor, que ainda se peor a corporación, tamén se pode dar. Hai moitas. Non xoguemos a supostos, eu creo que neste caso... Eu creo que neste caso hai que ser o suficientemente sensatos, o suficientemente serios todos, e cada un mantendo a súa posición que eu considero legítima. Olha, cada un ten a súa e non vou a discutir a por suposto. Vale. Por lo tanto, vamos a proceder a votación. Votos a prol desta moción. Votos en contra. Abstencións. Vale, moi ben. Pasamos a... Creo que había outra moción... No, eran esas dúas que se ponían, que xa perdían por ser... Ahora sí que se pode decir que traballamos no pleno. Se levamos tempos internos. Bueno, eu creo que nesta legislatura os plenos son bons. Bueno, pues pasamos a moción, rogos e preguntas. Non sei se algún grupo ten alguna moción que se formule de forma urxente, e se non, entendo que non hai preguntas por escrito, eu por lo menos non me consta. Entón, pois vamos a proceder ao turno de rogos e preguntas, pois a ronda ordinaria que temos dos turnos ordinarios. Neste caso, empeza o grupo de compromiso por Galicia. Vale, moi brevemente, dadas a extensión do recordar de cara foi a unha das mocións que se presentou de cara a Semana Santa e de cara ao verán, que si darnos conta estamos avanzando hacia o período que acabo de citar, as sinalizacións na autovía, na Nacional 120, no acceso a Ribadavia e tamén a revisión das sinalizacións termais. Recordar unha vez máis, retirar que si dera tempo, polo menos, os paneles informativos en desuso rotos de cara a Semana Santa, que están no
campo de erva artificial, que está en extramuros, etc. Creo que xa, despois de 2 anos, creo que no momento, unha hora de gravadora, cambio municipal. Despois, unha vez que se levaron a cabo as talas por cuestións de seguridade no edificio do Áxide de Santo Domingo, pois hai un montón de residuos ali, pois un pouco decorosos na esquina do Áxide, incluso pois algún cable alguna tubería de riego que está levantada, pois a través de carga, pois de cara a Semana Santa que sabemos que é moi visitada todavía moi seguida por os actos religiosos que ali se desempeñan. E nada máis, vamos, moitas gracias. Moi ben. Tendo todo como robos, Manuel, o que me dices de Santo Domingo o descoñecemos porque nós non fomos que fixemos eso, que foi a petición deles, que estudo de e faremos o que pides. Pasamos ao seguinte, neste caso, a Ribeiro Común. Sí, a ver, moi breve, porque fui un pleno longo, entón, varias cuestións. Na Xunta de Goberno do 20 de febreiro, é dicir, deste luz, resolvese de conceder os postos da Praza de Bastos 1, 2 e 3, 7, 8 e 9 a empresa Rebusca 46 e 6, ¿no? Quero recordar que o noso grupo a desde xaneiro presentou a solicitude de que os postos da Praza de Bastos desde o ano 2017 se fixera esas concesións pola vía que estipula o regulamento, que non é outra que a que marca a concesión. Así falamos respecto á adjudicación do posto da Praza de Bastos, solicitamos que se comece desde xa 1 de xaneiro a aplicar a normativa existente, ordenanza do Mercado Municipal de Abastos de Ribadavia, publicado o 25 de xaneiro de 1993, e a ordenanza reguladora da tasa denominada mercado sobre ordenanza fiscal número 10. Tamén neste escrito solicitábamos que se convocara a Comisión Municipal para abordar esta normativa, actualizar e adaptar ao novo contexto e situar a situación da actual Praza de Bastos, que afortunadamente tamén é digno recoñecer debido a que se mellorou, hai unha demanda maior da entrada por así decirlo, veciños que pretenden ou que gustaría ganarse a vida montando ali unha iniciativa privada. Nese sentido entendo que non se vai facer caso ou ter en conta esta proposta e esta demanda de reunión común, ou sí, esa é a pregunta. Outro é respecto ao polígono, lembremos que había unha moción aprobada de facer de comunicación a Sestur para que se fueran desamortizando as parcelas que están ocupadas nas tribunelas e, sin embargo, revisando a página do noso grupo detectou que agora mesmo a única parcela que era moi pequena de menos de 1000 metros cuadrados agora mesmo atópase en estado de reserva. Saber a que se debe, porque polo menos o noso grupo gustaríamos saber a que se debe e se levaron a cabo as resolucións que la ponerse en contacto con o Sestur e os trámites pertinentes que recollía aquela moción, ¿no? Respecto a outra moción que foi aprobada por este pleno e a proposta do noso grupo respecto ao centro de saúde ambulatorio de Ribadavia, saber, nos gustaría tamén preguntar si se enviou as notificacións ás administracións correspondentes e se no seu día, falando xa do ambulatorio novo,
enviou, temos maneira de comprobar o certificado escrito no que consta que foi enviado recibido, recepcionado pola Xunta, a cesión dos terreos do Concello de Oralla e na que figura que a titularidade deses terreos é municipal. Digo, certificado legal. O que non se xa legal, desde logo non ten validez tampouco, non? Temos dous robos, teño alguma pregunta máis. Os dous robos sería demandar de novo a publicidade, a subida a canle de YouTube deste Concello e a entrega aos grupos a medida que se poda, non ten por que ser xa, pero si a inminente subida dos vídeos dos plenos que se están a celebrar, que agora mesmo ha subido un pouco, é un robo xa demandado polo noso grupo no pasado, e outro robo é que se traballe desde a Concellería de Cultura nunha actividade cultural e de actuacións para a Semana Santa, non? Como xa dixemos nunha moción anterior, creemos que en Ribadavia estaría ben e sería aceptado que tuvera plazas a oferta cultural. Respecto ao arranxo da estrada O504, revisando convenios de la recepción desta estrada, queríamos preguntar ao señor alcalde si cree que a acollida desa titularidade no seu kilómetro hasta creo que 1004 e algo, mentras que o arranxo só foi hasta os 600 metros, é dicir, ata a altura do centro de saúde. Queremos preguntar se lle pareceu unha boa iniciativa do anterior goberno, porque ele formaba parte a adquisición e coller a titularidade desa estrada, cando agora vemos que temos un problema bastante importante frente ao Instituto Ives Ribeiro, donde en condicións normais e antes de abril de 2015, que era titularidade da Xunta de Galicia, en condicións do abril de 2015, teria que ser a Xunta de Galicia quen asumira o custe desa obra, a reparación desa obra, e, sin embargo, gracias a esa adquisición da titularidade para o Concello, temos que ser o Concello de Ribadavia que gaste ese dinheiro. Pregúntole ao señor alcalde se lle pareceu unha boa iniciativa do goberno daquela altura a recepción desa titularidade. Por último, teño dúas resolucións que recordimos no casillero do noso grupo. Non, só é unha, desculpe. Non son dúas, o que pasa que outra non a toco. É unha resolución de reparación do campo de fútbol de San Cristóbal de 600 euros. Quería saber se se entran nos 1000 lestes que temos para arranxo de mantenimento de fútbol. Que tú pensas? Non sei, porque perdín a... A ver se pongo o Rafa de... Perdón, Jorge González Álvarez, campo de fútbol de San Cristóbal, 677 euros, e é do día 13 de febreiro. E fixo. Ben, saber si esta factura corresponde á partida que temos no Concello para o mantemento das infraestructuras. E outra é unha factura de riesgo de energía, facturas de alumado público, que entendo que estas novas luces, pero gustaría saber, por saber a nivel informativo. Sen máis preguntas. Pois, rematamos, non? Sí. Vale, pois, en aras de que o portavoz do Gobierno Común lle sexa máis, digamos, máis contundente a información, incluso máis extensa, pois, a todas as preguntas que contestarei por escrito, e os robos, pois, tomamos como tales. Agradezo. Vale. A mí, solo un robo, informarme de que na área de San Andrés, que está no servicio a papelaria, hay varios zonas carreteras que no se pueden transitar porque con temporal caemos locos y tal, porque se
particular. Un